días. Bo día a todas e a todas as persoas que nos acompañades hoxe aquí nesta sesión plenaria, sobre todo aos estudiantes que andades por aí, a ver se despois de vernos pois tedes todavía máis ganas de continuar na vosa carreira, e tamén a todos os veciños que estades hoxe aquí afectados por un problema que imos a traer neste pleno. E aos medios de comunicación, por suposto, por seguirnos sempre. Ben, vamos a comezar coa orde do día. O primeiro é a aprobación, se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de xaneiro de 2026. Paso a palabra ao señor secretario. Non hai dictamen. Perfecto, pasamos á aprobación directa. Votamos. Vale. Votos emitidos 24. Queda aprobada a acta 25. Ben, queda aprobada a acta da sesión anterior. O punto número 2 é a declaración institucional do 8M. Traemos esta aprobación da declaración institucional. É un texto consensuado e remitido pola FEGAM. Será lido públicamente no acto que se fará para reivindicar este día, e hoxe o que corresponde é ratificar o compromiso que existe desta institución coa igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. Procedemos a votar. Votos emitidos 25. Queda aprobada a declaración institucional do 8M. Na parte resolutiva, o punto número 3 é a inadmisión do recurso de reposición interposto por Comisións Obreiras contra a aprobación definitiva do Orzamento Xeral da excelentísima Deputación de Lugo. Paso a palabra para levar este punto a Pilar García Porto. Dictamen, perdón, secretario. A Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación. Penso que non vai haber debate, aínda así. Vale, procedemos á votación. Votos emitidos 25.
Votos a favor 13, abstencións 12. Queda aprobada a inadmisión do recurso. Punto número 4. A proposta de Goberno da Deputación de Lugo relativa ao desleixo da Xunta de Galiza polo patrimonio material da provincia. Dictamen, señor secretario. Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representante do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias, secretario. Pásolle a palabra á compañeira Iria Castro. Bo día, grazas, presidenta. Tamén quero dar a benvita a todos os estudantes que están hoxe aquí, veciños e veciñas, medios de comunicación. Hoxe comezamos este pleno ordinario falando de patrimonio material e, sobre todo, os recentes sucesos que nos preocuparon a todas e a todas. Falo de dúas situacións moi diferentes. Por unha parte está o derrubamento dun tramo da muralla romana de Lugo, un ben BIC, Patrimonio da Humanidade, única muralla romana do mundo pola que se pode pasear, o cal é moi grave, pero tamén falo do desprendemento da Torre de Torés, tamén un edificio con protección BIC da época baixo medieval e un dos moitos exemplos de torres e castelos de Ancares e tamén da nosa provincia. As dúas foron vítimas do temporal que sufrimos durante este último mes, pero o problema de fondo non é o cambio climático, é o mantemento que se lles fai a eses BIC. A Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia é moi clara a este respecto con esta figura de protección, que é a máxima figura de protección. E no seu artigo 32 establece que as persoas propietarias, posuidoras ou arrendatarias, ou en xeral as titulares de dereitos sobre bens protexidos integrantes do patrimonio cultural de Galicia están obrigadas a conservalos, mantelos e custodialos. E o artigo 33 establece que a Xunta de Galicia fomentará medidas e actuacións dirixidas a garantir a protección do patrimonio cultural de Galicia e que tamén poderá acordar medidas de colaboración coa Administración, con outras comunidades e con administracións locales que fortalezan e melloren a vixilancia dos bens. E é precisamente isto é o que o PP á fronte da Xunta non está facendo como debería. Porque miramos o listado de bens BIC só na provincia de Lugo con máis de 100 bens BIC catalogados e o investimento nestes últimos anos deixa moito que desexar a excepción do Plan Catedrais, que conta con 38 millóns de euros de 2021 a 2027 para investir en diferentes catedrais. E isto non é malo, creemos que é un plan bon e que se está executando, pero preguntámonos que hai do resto de bens BIC. Para que sirve esta figura de protección se precisamente a institución que debería facelo non as protexe? Non hai ningún plan de inspección técnicas periódicas, non hai políticas de conservación efectivas, non hai axudas para as administracións locais que son titulares destes bens BIC ou incluso para propietarios. Non se poden facer políticas de bacheo co patrimonio, pero dende a Dirección Xeral de Patrimonio non están nin se lles espera, porque só están para facer partidismo. E unha proba disto son as diferentes reaccións que houbo ca muralla e ca Torre de Torés. Muralla de Lugo, derrubamento, desplegue de cargos públicos do PP, conselleiro, fotos de todo, sería como a típica foto de Fochancas nunha estrada. Raudos e veloces para acometer actuacións sobre este punto e sobre 15 puntos máis críticos. E está ben, a min pareceme que a celeridade nestes casos é necesaria, pero teríamos que preguntar por que chegamos a que un ben patrimonio da humanidade teña 15 puntos críticos. Onde está o investimento da Xunta da Muralla? Onde está o seu mantemento? Leo na nota de prensa que sacou a Consellería de Cultura que a Consellería en 25 anos, dende que a Muralla é Patrimonio da Humanidade, investiu 10 millóns de euros. E como pode ser que despois de investir 10 millóns de euros haxa 15 puntos críticos e aínda ata hoxe non se fixera nada sobre eles? Como pode ser que só investira 10 millóns de euros non ben Patrimonio da Humanidade cando se van investir 20 millóns de euros na renovación do Teatro Fraga en Vigo? É máis importante o Teatro Fraga de Vigo que a muralla romana da Humanidade? Ou hai algún tipo de estrategia electoral do PP detrás desto? Pero, sin embargo, na Torre de Torés non pasou o mesmo. Derrubamento da Torre de Torés dun anaco, cero despliegue de cargos públicos. Por non ir, non houve nin foto, por non ir non foi nin o alcalde, que en diversos medios lamentou que ninguna institución lle dese apoio económico para a Torre de Torés. Eu creo que é un bon momento tamén para solicitar apoio económico da Xunta de Galicia para a Torre de Torés. Eu creo que é de xustiza. Non sei, igual pode ser alcalde que teñamos que interesarnos dende a vicepresidencia da Deputación para que a Xunta de Galicia precisamente se interese pola Torre de Torés.
Pode comentar o delegado da Xunta, incluso o conselleiro, que hai unha cousa que se chama convenio interadministrativo e que a calquera administración que sexa titular dun ben BIC estaría moi ben que a Xunta lle dera ese apoio para o seu mantemento. Pero que o PP na Xunta non ten ningún tipo de vontade para manter patrimonio, porque non hai políticas públicas destinadas a concellos nin a propietarios, porque, lamentablemente, a única política patrimonial que segue o PP é a política partidista e electoralista. Grazas. Gracias. Paso a palabra a dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señora presidenta. Bo día, compañeiros e compañeiras, tamén a todo o público que hoxe nos acompaña, especialmente os máis novos e novas que están nesta sala. Miren, non son as choivas as que están derrumbando o noso patrimonio, as choivas están actuando sobre o abandono. Vímolo fai poucos días nun tramo da muralla, patrimonio da humanidade, que se derrubou tras os temporais. Non estamos falando dunha edificación calquera, falamos do símbolo máis recoñecible desta cidade, dun monumento romano único no mundo. E a verdade é que me pregunto dúas cuestións. Son excepcionais as choivas en Galicia? Son imprevisibles os temporais no inverno? A resposta é que non, ninguna das dúas cuestións. O que é imprevisible é a falta de planificación da Xunta de Galicia, porque unha política seria de conservación patrimonial non pode consistir en actuar cando cae unha pedra. Debe basearse en inspeccións periódicas, en mantemento preventivo, en planificación estructural, en dotación económica suficiente. O mesmo que ca muralla ocorreu en As Nogais coa Torre de Torés, un ben de interés cultural, unha fortaleza medieval símbolo da comarca, un monumento sobre o que levaban anos advertindo colectivos patrimoniais e veciños do risco de derrubamento. Os veciños advertiron, as asociacións advertiron, pero non houbo consolidación estructural suficiente nin intervención preventiva decidida por parte da Xunta de Galicia. E agora o que temos é un BIC deteriorado, unha comarca que sente que perde parte da súa historia e da súa identidade diante da pasividade da administración competente, a Xunta de Galicia, porque non nos confundamos, a competencia exclusiva en materia de patrimonio é da Xunta de Galicia, e iso quere decir que ten que actuar e que, ademais, ten a capacidade económica para facelo. E, sen embargo, seguimos cun orzamento de cultura prácticamente igual ao do ano anterior, alrededor de 150 millóns de euros, sin incremento significativo que permita afrontar un plan integral de conservación dos BIC. No ano 2025 recordarán igual que a min que se anunciaban 22 millóns de euros para a conservación de monumentos, do que se dividimos esa cifra entre os case 800 BICs existentes en Galicia, falamos dunha media de alrededor de 28.000 euros por ben e ano, 28.000 para murallas romanas, 28.000 para fortalezas medievais, 28.000 para mosteiros, pazos, xacementos arqueolóxicos. Iso non é unha política estructural, iso é unha contabilidade de mínimos. E, mentras tanto, continuamos sin un inventario unificado e actualizado dos bens protegidos, seguimos sen coñecer que foi do arquivo digital dos BIC que se anunciou por parte da Xunta de Galicia para executar con fondos europeos e seguimos en un plan público de inspeccións técnicas periódicas destes elementos dos BIC. E agora, ademais, modifícase a Lei de Patrimonio Cultural e trasládaselle, como non, aos concellos a responsabilidade de conceder esas licenzas en bens protegidos. É dicir, se algo temos que reivindicar hoxe é a falta de planificación, a falta de actuación, que non se executan nin siquiera os anuncios que se fan dende a Xunta de Galicia e que se derivan responsabilidades aos concellos. Pero os concellos pequenos, todos vostedes saben, porque moitos son alcaldes, non teñen equipos permanentes nin de arqueoloxía, nin de arquitectura especializados en patrimonio, nin siquiera capacidade económica para asumir actuacións estructurais en bens que non son da súa competencia. A Torre de Torés non é competencia do Concello das Nogais, é competencia da Xunta de Galicia. A muralla de Lugo non é competencia do Concello de Lugo, é competencia da Xunta de Galicia. Así que todo isto son síntomas dun modelo que se basa na reacción cando caen as pedras e non na prevención para evitar que suceda. Gobernar, dende o noso humilde punto de vista, é prever, en ese sentido, é canto lle temos que reivindicar a institución autonómica. Moitas gracias.
Gracias. Señor Balado, ten a palabra. Sí, bon día. Gracias, presidenta, deputados e deputadas e demais persoas presentes neste salón de sesións. Bueno, temos que lles dicir algo que lles decimos habitualmente nos plenos, cando toca, que viñeran vostedes aquí as dúas a mentir, a faltar a verdade, algo que tampouco non nos sorprende, porque veñen a botarlle á Xunta de Galicia a culpa e a responsabilidade de actuacións que non ten que facer. Será para tapar o verdadeiro desleixo que si ten esta institución provincial nos seus bens, e sobre todo os que somos alcaldes das zonas rurais que estamos padecendo o abandono nas estradas provinciais. Eso sí que afecta a seguridade viaria aos veciños e veciñas. Contrariamente ao que vostedes manifestan na súa moción, nas últimas semanas, o que se puxo de manifesto, ou alo menos o que percibiu a maior parte da sociedade lucense, e así se constatou en distintos medios de comunicación, foi precisamente o contrario do que din, foi que a Xunta de Galicia sí cumpre coas súas obrigas en materia de patrimonio cultural. E, sobre todo, en materia de conservación e mantemento, algo que, como dixen e como anunciei, non pode decir esta institución en relación cos seus bens. Non só dos que forman parte do patrimonio cultural, porque tamén esta institución é titular de bens que forman parte do patrimonio cultural e histórico-artístico, senón tamén dos bens que forman parte do seu patrimonio material. E volvo a decir, os que sufrimos todos os días, os veciños e veciñas da provincia de Lugo, cando temos que transitar por algunhas estradas da rede provincial que están en mal estado. Critican vostedes que se derrubara unha parte do muro da muralla romana de Lugo, atribuíndollo ao desleixo da Xunta de Galicia, cando todos sabemos que o derrube desta parte do muro da muralla romana de Lugo foi debido á intensa choiva, á humidade, aos temporais, á sucesión de borrascas que afectou a nosa comunidade autónoma e a todo o país durante os 2 últimos meses, que provocou non só os bens da Xunta de Galicia e das administracións públicas sufriran deterioro, senón incluso bens privados. Volvolles a dicir, vostedes tamén son titulares de varias estradas que aínda permanecen cortadas, pontes caídos, taludes caídos que están encintados, cunha clara diferencia, que no caso da muralla romana de Lugo, a actuación da Xunta de Galicia foi inmediata. Algo que lles molesta moitísimo a vostedes, claro, que fose inmediata. E, en cambio, nos bens propiedade desta institución, volvo a dicir, hai taludes caídos, encintados, pontes caídas e baches que temos que sufrir todos os veciños e veciñas da provincia que nin se arreglaron, nin se van a arreglar, porque vostedes néganse a facer as obrigas de conservación e mantemento, a pesar de gastar miles de euros en equipos de conservación, tanto funcionarios como empresas de conservación. Miren, a actuación da Xunta de Galicia co derrube deste muro da muralla foi máis inmediata non puido ser. Se produciu o derrube un sábado ás 11 da noite o día 7 de xaneiro, a hora seguinte estaba a zona acordonada, o paso prohibido para evitar daños aos transeúntes e xa había técnicos da empresa encargada da conservación e mantemento da muralla para avaliar os danos. O día seguinte, domingo, ás 11 da mañá, estaba presente o director xeral de Patrimonio Cultural e o delegado da Xunta de Galicia. Critican vostedes que houbera cargos do PP. Home, claro, é quen goberna na Xunta de Galicia, logo que querían vir vostedes ali a facerse a foto. O día seguinte, o luns, ás 8 da mañá, estaban os técnicos da empresa traballando, xa empezando a repoñer o muro. Eso chámase actuación inmediata, pero, dende logo, actuación inmediata que contrasta coa que vostedes non fan nos bens da súa propiedade. Insisto, pódense ir ver taludes caídos, pontes cortadas, estradas cortadas en varios puntos da provincia que vostedes aínda non arranxaron. Polo tanto, a que veñen vostedes aquí? Veñen a criticar mentiras e a tapar a súa inoperancia, botándolle a culpa a outras administracións da falta de actuación. Iso é ao que veñen. E, ademais, o que chama a atención desta moción é a falta de coñecemento que vostedes teñen. Eu non sei se é falta de coñecemento ou gana de marear a perdiz, porque en relación coa legislación en materia de patrimonio cultural, unha, porque é deputada delegada e ten obligación de coñecer
a legislación que afecta a área que ela xestiona. E a outra, porque xa o foi deputada delegada e ten a obriga de coñecer a legislación en materia de patrimonio cultural. Vostedes confunden o que é claramente a responsabilidade da rehabilitación, conservación, mantemento e custodia dos bens catalogados que, segundo a Lei de Patrimonio Cultural, recae nos seus titulares, non na Xunta de Galicia, coas obrigas de supervisión e autorización que si recaen na Administración Autonómica. Polo tanto, que a Xunta teña funcións de supervisión e autorización en actuacións relacionadas con bens de interese cultural non implica que teña a obriga de rehabilitalos, como vostedes veñen decir a este salón de sesións. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias. Dona Iria. Grazas, presidenta. Aquí temos un claro exemplo de como o señor Balado ven a falar de outras cousas. Estamos falando de patrimonio cultural e acaba de utilizar 2 minutos da súa intervención para falar de estradas. A moción das estradas é outra, señor Balado. Xa lle tocará o turno. Mire, vostede estaba citando un artigo da Lei de Patrimonio Cultural que eu antes citei o artigo 33, número punto 2. A Xunta de Galicia poderá acordar medidas de colaboración cas administracións de Estado, que lle reclamamos coas administracións do Estado, con organismos e con entidades que integren a administración local para fortalecer e mellorar a vigilancia e seguridade dos bens, etc. etc. Señor Balado, o que lle pedimos aquí non é que sexan máis rápidos na actuación cando caen as pedras, sino que teñan planes para evitar que caigan os bens que son BIC, os bens que son patrimonio. Vostede fala da actuación da Xunta cando houve un derrubamento, pero que hai outros 15 puntos críticos que a Xunta con 10 millóns de euros non soubo como atallar. Eu, de feito, alabei a actuación rápida da Xunta de Galicia neste caso, pero que hai outros 15 puntos críticos que a Xunta aínda non sabe nin como atallar. E non estamos falando da muralla, estamos falando de outros moitos bens BIC que van caer pola súa inoperancia. Falamos de Torres, que Torres, polo que sexa, ese non o comentou, señor Balado. Aí non foi o PP, que é quen goberna na Xunta de Galicia, facerse unha foto ca Torre de Torres. Non lle debe interesar o señor Núñez tampouco. Vaya. Pero que tamén podemos falar da Torre de Caldaloba, que en 20 anos non miraron para ela e non foi hasta que esta administración se interesou por ela, desde os anos 90 que se fixeron actuacións de consolidación, non se volveu tocar. Para aí sí que houve un convenio interadministrativo da Xunta de Galicia para comprar a metade e impedir que nos a compráramos. Pero é que a Xunta podía ir pola vía administrativa e exercer o seu dereito de retracto e tanteo, pero non, preferiu acudir ao contencioso. E aí estamos, ralentizando o tempo hasta que caiga a Torre de Caldaloba. E así xa non se vai ter que preocupar dela, verdade? E tamén lles interesa moito, por certo, falaba vostede do director xeral de Patrimonio, do conselleiro, que non quixeron recibir a esta diputada. Mais de 2 e 3 solicitudes de reunión co conselleiro, co director xeral de Patrimonio para falar de Caldaloba e aínda hoxe ninguén me respondeu cando falan vostedes de ser sectarios. E tamén podíamos falar da da Casa Benedicto, que están vostedes moi a favor da Casa de Benedicto hasta que o colectivo lles pide que lle volvan dar a protección que estaba no catálogo de bens. A iso non lles interesa. Por que lle sacou esa protección a Dirección Xeral de Patrimonio 14 de abril de 2024 non lla queren reintegrar? Eso non lles interesa. A vostedes só lles interesa o patrimonio cando ten algún fin partidista. Nós o que queremos é o que xa saben e o que poñen nos acordos. Queremos un plan de continxencia para os bens BIC. Queremos un plan de continxencia para os bens BIC e que se preocupen de todos non só cando caen as pedras, sino hai que evitar que se produzan todos estes derrubamentos, porque que chova en Galicia non é raro. O que é raro é que o PP se preocupe por algún tipo de ben patrimonial. Grazas. Señora García Porto. Bueno, señor Balado, a verdade é que nos acaba de poñer vostede en evidencia dous exemplos claros de como actúa o Partido Popular desta provincia para defender os intereses do seu partido, ali onde goberna, na Xunta de Galicia, en lugar de facelo en aras dos intereses do conxunto da provincia. Primeiro, desvían a atención e, en lugar de falar dos bens de interés cultural, que é o que ven a obxecto desta moción, vostede fala de carreteras, nas da Diputación, por unhas circulase peor e por outras mellor. Pero o mismo temporal que vostedes aluden para decir que tira a muralla, ben vale para dicir que se forma algún que outro bache, señor Balado. Pero ese non é o obxecto do debate. E logo, vostede tamén aplica a segunda norma que trae o Partido Popular sempre, que é a doble vara de medir. É dicir, ali exixo o que eu non fago cando teño poder para gobernar e para executar.
Por exemplo, o mesmo criterio que vostede di aquí das choivas sería válido para cando caeron os muros da casa da botica en Guitiriz, verdade? Pero daquelas o temporal a Filomena non lles valía. Daquelas era culpa da Diputación, non valeu a Filomena. Ahora válelles un inverno para decir e xustificar o desleixo da Xunta de Galicia. Ninguén está cuestionando que tras o derrubamento da muralla se anunciara unha actuación urxente. Faltaría máis. Haberá que actuar, señor Valado. O que cuestionamos é por que hai que esperar a que caigan un tramo da muralla para poder actuar. O mesmo sucedeu coa Torre de Torés. Anos de advertencias, anos de deterioro visible, e só cando se produce o desprendemento, entón sí, aí activan a atención pública. Iso é política de alarma, señor Valado, política de alarma, non política de planificación, que é o que nos exiximos con esta proposta. Se contase a Xunta de Galicia con un plan periódico de inspeccións técnicas dos BIC da provincia, moitos deses episodios poderían terse anticipado e solucionado previamente. Se existise un calendario plurianual de intervencións estructurais en favor e defensa deses BIC, non en favor dos intereses partidistas, en función de quen goberna en cada concello, por parte da Xunta de Galicia, poderían terse atallado moitos destes problemas. E se a Xunta considera que a solución é trasladar responsabilidades aos concellos, que explique con que medios, con que dotación económica e técnica van a acompañar esa decisión, señor Valado. Sen financiamento e sin persoal especializado, o que fai a Xunta de Galicia simplemente descargar competencias sin garantizar unha protección real. O patrimonio, dende logo, na nosa opinión, non pode depender da sorte nin da presión mediática. Debe depender, en todo caso, dunha estrategia política clara, financiada e transparente que neste momento, por gobernar na Xunta de Galicia, que toca exercer o Partido Popular. Señor Valado. Sí, gracias, presidenta. Ben, pois, teñolles que rebatir, porque volven a mentir de novo. Di vostede que non existe un calendario plurianual. Mire, o convenio de mantemento da muralla de Lugo que se asinou este ano en xaneiro entre a Xunta de Galicia e a empresa responsable é de máis de 1 millón de euros para 3 anualidades. 1.014.000 euros. E di vostede que non hai calendario plurianual. Contrato de mantemento para 3 anualidades, 26, 27 e 28. Si hai calendario plurianual. Respecto ás afirmacións que vostede fai da Torre de Caldaloba, vostedes compraron a mitad indivisa para polemizar, porque o convenio administrativo que tiña o Concello de Cospeito era sobre a totalidade do ben, e vostedes saben perfectamente que accederon á compra dunha metade indivisa, en pro indiviso, co Concello de Cospeito, sabendo que eles eran os que podían optar á compra total, comprárona para polemizar. Son titulares da metade, pero siguen botándolle a culpa á Xunta de Galicia da falta de arranxo. Di vostede que non se actúa por parte da Xunta de Galicia nos concellos. Vostede é deputada delegada do BNG nesta institución e a parte concelleira no Concello de Castro Verde. O seu concello é o mellor exemplo da inversión da Xunta de Galicia nun ben BIC. No pasado ano, 25, a Xunta de Galicia invertiu máis de 205.000 euros na rehabilitación da iglesia de Santa María de Vilabade e na reestructuración e saneamento, algunhas obras que se fixeron, insisto, máis de 200.000 euros. Pero despois dice que, claro, que a Xunta non invirte. A min gustaríame saber o diñeiro que levou vostede para Castro Verde como deputada delegada de Cultura desta institución para realizar inversións nalgún ben catalogado, patrimonial ou de interese cultural. 0 euros. Tivolle que pasar pola dereita a Xunta de Galicia invertindo no seu concello, na igrexa de Vilabade, 205.000 euros. Pero non só iso. Mire, para desmentir as súas críticas de que a Xunta non invirte nos concellos, voulles citar, miren, dentro do ano 23, a Xunta de Galicia invertiu 5,2 millóns de euros en máis de 32 bens de concellos da zona sur da provincia de Lugo, dos que non era titular. A Pobra de Brollón, Castro de San Lourenzo, 20.000 euros.
A Pobra de Brollón, xacemento arqueolóxico de Penas do Castelo, 50.820 euros. A Pobra do Brollón, xacemento arqueolóxico dos Conventos, 17.726 euros. Monforte de Lemos, Colexo do Cardenal, 748.000 euros. O Sabiñao, Capilla e Necrópole de San Pedro de Cela, 15.679 euros. Pantón, Castro de Guítara, 10.829 euros. Pantón, Cova do Cotillón, 20.787 euros. Pantón, Socalcos da Ribeira Sacra, 18.000 euros. Pantón, Xacemento Arqueolóxico do Preguntoiro, 61.000 euros. Xacemento Romano dos Castillóns, 17.000 euros. Remate, por favor. Sí, pois teño que rematar, pero para que vostede diga que non invirte a Xunta de Galicia nos concellos da provincia. Ainda queda unha longa lista. Nada máis e moitas gracias. Nairia, turno de peche. Grazas, presidenta. Señor Balado, ten moi poucos sitios aí, porque aquí eu teño unha lista de máis de 100 BIC que non nomeou. A Xunta de Galiza non é que non invirta, que non invirte o suficiente. E é normal que invirta en Vilabade, é normal, é o que ten que facer, non é a súa obriga. Pero, mira, a conservación dos BIC non é algo que se fai a dedo. É unha cuestión de planificación de atender a todos os BIC, unha cuestión de elaboración de inspeccións e de colaboración institucional. Cada euro investido en rehabilitación, sinalización e investigación xera emprego local, fixa a poboación no rural e impulsa un turismo respectuoso. Defender os BIC é defender Galiza e é garantir que o noso patrimonio non dependa da improvisación como está falando vostede. Cando cae unha pedra amañamos. Non pode depender do abandono, ten que depender dunha planificación pública seria que é o que o PP adoece. Ten que haber un financiamento estable que non hai e ten que ter a implicación das administracións e da veciñanza. Porque sen memoria non hai país, e iso que significa Caldaloba, e por iso vostedes non meten un euro en Caldaloba. Coidar do noso patrimonio, tamén coidar do noso futuro. Moitas grazas. Gracias. Procedemos á votación. Guitián, si pode votar. Votos emitidos 25. Votos a favor 13, votos desfavorables 12. Queda aprobada a moción. Ben, pasamos ao seguinte punto. É unha moción do Grupo Provincial Socialista na defensa sobre o reforzo do persoal de atención á diversidade nos centros educativos públicos da provincia de Lugo. Dictamen, señor secretario. Non funciona ainda. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevá-la ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias. Paso a palabra a Marisol Morandeira. Gracias, presidenta. Bo día a todos e a todas. O curso escolar na provincia de Lugo ven marcado un ano máis por numerosas incidencias en materia de transporte escolar, carencia de profesorado, problemas de infraestructuras e unha planificación insuficiente por parte da Xunta de Galicia. Esta situación repítese curso tras curso, xerando incerteza nas comunidades educativas e evidenciando unha xestión deficiente dun servizo público esencial. A educación pública debe ser unha prioridade para calquera goberno, xa que constitúe a principal garantía de igualdade de oportunidades para todos os nenos e as nenas. Sen un ensino público forte de calidade e con recursos suficientes, non é posible asegurar nin a cohesión social nin o progreso colectivo, especialmente naqueles territorios con maior risco de desigualdade. No ámbito da atención á diversidade, a situación resulta especialmente preocupante. Galicia arrastra unha falta estrutural de profesorado de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe, o que impide garantir unha educación verdadeiramente inclusiva e adaptada ás necesidades do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo.
Esta carencia non responde a feitos puntuais nin a circunstancias excepcionais, senón a unha ausencia continuada de planificación e de vontade política por parte da Xunta de Galicia. Ano tras ano mantéñense ratios insuficientes, profesorado compartido entre centros e atrasos inxustificados na cobertura de prazas, mesmo cando existen informes e ditames que acreditan as necesidades reais do alumnado. Son numerosos os exemplos de centros que carecen de profesorado, de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, a pesar de contar con alumnado con ditame recoñecido, ou nos que a atención á diversidade queda gravemente limitada pola falta de recursos humanos mínimos, xerando unha situación de desigualdade entre concellos. Esta realidade contradí o discurso oficial da Xunta de Galicia en materia de inclusión educativa e atención individualizada e supón unha vulneración dos dereitos do alumnado máis vulnerable, así como unha carga adicional para as familias e para os propios concellos, que en moitos casos vense obrigados a cubrir carencias que non lles corresponden competencialmente. Compre lembrar que a Xunta de Galicia ostenta a competencia plena en materia educativa e, polo tanto, ten a obriga legal de garantir un sistema educativo público de calidade, inclusivo e non discriminatorio, dotando os centros dos profesionais necesarios para atender adecuadamente a todo o alumnado. Por todo o anterior, resulta imprescindible a posta en marcha dun plan de choque específico con medidas inmediatas e estruturais que permitan reforzar os cadros de persoal de profesorado de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe e dar resposta ás demandas reiteradas da comunidade educativa nos distintos concellos da provincia de Lugo. Por todo isto, o Grupo Provincial Socialista propón ao Pleno a seguinte proposta de acordos. Instar á Xunta de Galicia a elaborar e poñer en marcha de maneira inmediata un plan de choque específico para reforzar o profesorado de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe en todos os centros educativos públicos da provincia de Lugo, atendendo ás necesidades reais do alumnado con ditamen recoñecido. Dotar este plan de choque dos recursos económicos e humanos necesarios, garantindo a súa eficacia, estabilidade e continuidade no tempo. E revisar os criterios de asignación e os ratios de profesorado de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe co obxectivo de asegurar unha atención educativa inclusiva, individualizada e de calidade en todos os centros educativos públicos da provincia de Lugo, con independencia da súa localización xeográfica e das características sociodemográficas de cada concello. Garantir a cobertura efectiva das prazas necesarias dende o inicio de cada curso escolar, evitando atrasos que prexudiquen o dereito á educación do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Solamente neste primeiro turno un pequeno dato que non ven directamente da Xunta de Galicia. Este ano o curso académico comenzou en Lugo con 157 vacantes de profesorado sen cubrir. Parece que non se sabe que vai a comenzar o curso e que hai esas vacantes. Isto vense repetindo ano tras ano, sobre todo nas especialidades de audición e linguaxe e pedagogía terapéutica. Por lo tanto, eu creo que é moi necesaria esta moción e espero que, sendo consecuentes co que sempre fan de defensa dos servizos públicos, o Grupo Popular vote a favor. Nada máis neste primeiro turno. Gracias, dona Iria Castro. Grazas, presidenta. Ben, hoxe falamos un día máis do ataque continuo do PP á educación pública do noso país. Falamos un día máis da traición que supoñen as políticas do PP para todas e todos. E hoxe en especial imos falar das nenas e nenos máis vulnerables, as que condenan a unha falta de medios por culpa dunha nefasta política de recursos humanos no profesorado. As demandas desta moción son claras, que atender a demanda acuciante de máis profesorado de AL e PT, orientación e persoal auxiliar coidador para atender a diversidade que hai entre o estudantado galego e incluso aumentar docentes para facer apoio, desdobres ou incluso reforzos. Nos últimos anos aumentou o estudantado con necesidades educativas especiais, é dicir, discapacidade intelectual, motora, auditiva ou visual, trastorno de espectro autista e tamén o alumnado NEAE, con dislexia, trastorno da linguaxe, altas capacidades, TDA ou alumno migrante con problemas de integración por non saber a lingua.
alén de outras moitas problemáticas como trastornos da saúde mental que o Ministerio aínda non ten en conta nas súas estatísticas. De feito, os datos oficiais absolutos que podemos ver é que o alumnado NEE aumentou de 16.012 a 17.550 e o alumnado NEAE aumentou de 31.581 nenos e nenas a 47.409. E con todos estes datos, cabería agardar que a Consellería está preparada, que está ao día e ten en conta as familias, os docentes e adapta a OPE ás necesidades da comunidade educativa. Unha comunidade educativa onde o profesorado está saturado e as familias están fartas. Pero Román Rodríguez nunca falla, sempre decepciona. Convirte a atención á diversidade en desatención e o traballo do profesorado nunha misión imposible. A comezos deste mes, como non podía ser de outro xeito, anunciou unha oferta estelar co maior número de prazas de ingreso libre, un número de máximos, dixo, 1.388, cando en 2022 foron 2.174, en 2024 1.512 e en 2025 1.424. Román Rodríguez minte de novo. Neste anuncio tamén se dicía que se reforzaban AL e PT, pero en realidade era outra mentira, xa que o número para a OPE deste 2026 é o segundo peor para AL e PT na última década, xa que, por exemplo, en 2019 había 225 prazas, en 2020 299 e incluso en 2024 211. A proposta que se fai é sempre ampliar os equipos de orientación específicos cunha maior dotación a nivel provincial para que poidan realmente cumplir coas numerosas funcións que a normativa lles encomenda. E isto non é algo que se inventen os sindicatos, non é algo que nos inventemos dende o BNG. É unha cuestión de non deixar a ninguén atrás. Hai AMPAs e familias por todo o país que levan todo o ano manifestándose para ter profesorado de AL e PT ou de ter o número de cuidadores que se precisan para poder atender a diversidade dunha forma xusta e dunha forma que se cumpra a lei. De feito, antes falaba o señor Balao do moito que invirte a Xunta en Castroverde, tivemos que estar 6 meses, máis de 6 meses pedindo unha coidadora para varios casos de nenos que había con diferentes necesidades no colexio. E hasta que non o pediu o BNG non se lle fixo caso, hasta que non se fai un pouco de ruído, a Consellería non atende as razóns. E o que pedimos non é moito, o que pedimos é que se escoite as familias, as AMPAs e tamén que se cumpra ca lei. Unha lei de educación que garante a atención á diversidade, pero nestes momentos o PP, á fronte da Xunta, non a está cumprindo. Porque hai moitas nenas e nenos que están sen apoio, os que non se lles está garantindo os seus dereitos, e na situación na que estamos hai que revisalo todo, hai que adaptar a normativa as novas circunstancias que estamos vivindo. Hai que incluir máis prazas de profesorado especialista de PT e AL e non o están facendo. Falamos de non facer maquillaxe, de facer políticas inclusivas reais que dean resposta ás necesidades urxentes do estudantado e do profesorado galego. Isto non pode quedar nun eslogan baleiro que se utiliza dende a Consellería para encher titulares, porque o que queremos nós e queren as familias é realidade e feitos. Grazas. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Comezar, se me permiten, dando a benvida aos rapaces que nos acompañan, sobre todo dando a benvida aos extraballadores da Deputación Provincial de Lugo, os extraballadores desta casa e que agardamos desta bancada porque próximamente se reintegren e se reincorporen a esta institución de novo. Así que benvidos todo o público asistente. Señora Iria Castro, di fai un momento que non a recibe na Xunta, que non lle fan nin caso ningún, e agora di que era que resolveu o problema de Castro. Pero é que é moi complicado, soplar e sorber é moi complicado. A verdade é que agora vai ser vostede a que ten mando en plaza na Xunta de Galicia, cando decía que non atendían fai unha intervención. Teñan a mesma credibilidade de verdade que, bueno, en fin. Unha vez máis, o Partido Socialista e o BNG neste salón de plenos están intentando facer oposición á Xunta, porque outra cousa, evidentemente, aquí non fan. De novo, con trampas ao solitario, de novo con mentiras, con medias verdades, de novo facendo gala desa escasa credibilidade que lles queda. E que vai a menos por días. Pero, bueno, oigan, sigan con esa estrategia que a vostedes non lles vai demasiado ben e os galegos e o Goberno da Xunta de Galicia, pois a verdade é que non lle vai demasiado mal. Por tanto, oigan, sigan, porque llo van a agradecer tanto a Xunta como os galegos, para que sigan vostedes perdendo cada día credibilidade que o que lles gusta. Din que non hai medios nin personal. 5.000 profesionais dedicados á atención á diversidade. O dobre exactamente que cando vostedes e o Partido Socialista gobernaban. O dobre. Saben que se duplicou tamén o número de especialistas en pedagogía terapéutica, audición e linguaxe, pasando de 1.500 a 3.000. O dobre.
O dobre exactamente que cando vostedes gobernaban. Saben que se duplicou tamén? Os coidadores. Saben canto? O dobre. Exactamente o dobre que cando vostedes gobernaban. Así que todo o que fixeron vostedes cando gobernaban a Xunta de Galicia foi exactamente duplicado polo goberno de Alfonso Rueda. Entendo que non se queixará. Por tanto, duplicáronse recursos, duplicouse profesorado. E non se pode, ademais, obviar que a atención á diversidade é un dos piares básicos da Xunta de Galicia. E a educación, por suposto, tamén. Este curso hai máis profesores que nunca. 31.756 profesores. Ainda que, por desgracia, está baixando o número de alumnos, porque, evidentemente, a natalidade está sufrindo unha merma. Hai moito feito e queda moitísimo por facer. Pero, claro, teñen que deixar de enganar e de mentir os galegos, porque non lles vai ben, porque aquí xa non os cree naide. Por tanto, contamos cun goberno serio que escoita os problemas e que busca solucións. Un goberno serio, por certo, avalado polos galegos. Porque saben quen escolle ese goberno? Os galegos. Saben en quen creen os galegos? No goberno da Xunta. Por qué? Porque o votan maioritariamente cada vez que hai eleccións. Saben a quen non votan? A vostedes. Por qué? Porque lles minten e porque lles están engañando sistemáticamente. E entonces non lles creen e non lles votan. Esa é a realidade. Non só se duplicou todo o que solicitan, senón que, ademais, se aprobou a gratuidade. Un pequeno, dende que nace ata que acaba a universidade, non paga nada en Galicia. Esta é a única comunidade autónoma que o fai. Fomos os pioneiros. Saben quen non o fixo? Nin o Partido Socialista, nin o BNG. Os primeiros en Galicia, os primeiros, a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular de Alfonso Rueda. Esta é a realidade. Esta é toda a realidade. E todo o que piden na moción, duplicado nestes anos. Non lles interesa falar de políticas educativas. A vostedes o que lles interesa é facer política coa educación. Mentir, enganar, intentar incendiar as rúas. Pero non lles sirve de nada, é que non lles cree xa naide. A inclusión non é ni moito menos unha prioridade para o PSOE e demóstrano ali onde están. É moito menos para o BNG, pero si o é para o Partido Popular e si o é para a Xunta de Galicia. A comunidade autónoma máis inclusiva de España. O 93,3% do alumnado con necesidades educativas especiais está matriculado nos centros ordinarios. Temos un dos maiores graus de detención no noso sistema para persoas con este tipo de necesidades. O 5%, casi máis do doble que a media estatal. Non é casualidade, ademais, que teñamos un dos mellores ratios de alumno por profesor nos centros de educación especial. 3,3 fronte ao 5,2. E todos estes datos non son datos do Partido Popular, son datos que dá o informe PISA ou que dá o Ministerio de Educación, que comprenderán que non son sospeitosos de estar controlados polo Partido Popular, ningún deles. Por tanto, as mentiras teñen as pernas tan cortas, que hoxe quedaron todas aquí demostradas. Non podemos apoiar a súa moción, porque o que piden xa está duplicado polo goberno de Alfonso Rueda. José Tomé. Renuncio ao turno. Señora Morandeira. Bueno, non é que non nos enteramos o Grupo Socialista e o Grupo do BNG desta provincia, non se enteran a maior parte das AMPAs e dos centros educativos que levan todo o curso reclamando estas mesmas medidas que nos traemos a esta moción. Entón, ao mellor, señora Meijide, ten vostede un problema de comunicación na súa provincia, porque nesta provincia non se enteraron de todo eso que vostede está a decir, non nos están vendo, non nos están disfrutando nin as familias, nin os profesionais dos centros educativos. Fala do que se multiplicaron o número de profesores de necesidades especiales, pero non fala do que se multiplicaron o número de nenos con esas mismas necesidades. Fálenos de ratio, non nos fale de números absolutos. Eso non nos vale, nin nos vale a nós, nin lles vale ás familias que sufren esas políticas que o único que fan é mermar a igualdade de oportunidades para todos os nenos, que é o principio máis sagrado da nosa Constitución, e iso é o que está a suceder hoxe nos colexios e nos centros educativos de toda Galicia, pero na nosa provincia tamén. Vivimos nun mundo neurodiverso e non todos, nin todas somos iguais. Parece que o señor Antonio Meijide non se enterou todavía. Pero sí todos e todas temos dereito a unha educación accesible, adaptada e de calidade.
Os nosos pequenos e pequenas teñen dereito a ter profesorado que os atenda e poida traballar para cadar o mellor de cada un deles. E para iso necesitan ter profesores que lles adiquen tempo real e non a medias ou compartido con outro neno, con outra nena ou compartido con un montón de tareas burocráticas que é o único que aumenta día a día. Se vostede falara cos profesores nos centros educativos, diríanlle isto mesmo que lle estou dicindo eu. A maior parte dos colexios no rural contan con orientadora compartida, PT compartida, os máis afortunados contan con un especialista en AL, pero os equipos de orientación encontranse desbordados e sin tempo para atender aos nenos e ás familias. E facer ben as cousas sin andar a medias. Eso é o que está ocurrindo. Eso está tendo consecuencias reais, profesores desbordados, familias preocupadas e nenos que ir ao colexio lles está creando un malestar real. Eso é a realidade, non a que vostede conta de cifras de super profesores de todo, de que son os mellores do mundo mundial. A veces hai que sair á rúa a escoitar, ir aos coles, escoitar, para darse conta de que non todo é como vostede di. E vir aquí e decir continuamente que os demais mentimos non lle fai a vostede decir a verdade. A verdade é a que é. E a verdade é a que contan as familias e os profesionais dos centros educativos que son os que de primeira man coñecen a situación. Esa é a realidade e esa é a verdade, inda que vostede non a queira ver. Señora Castro. Grazas, presidenta. Mire, señora Mejide, os asistentes que están hoxe aquí acaban de asistir a un exemplo do señor Balado falando de estradas, que tiña que falar de patrimonio, e agora a señora Mejide falando de gratuidade, de que mentimos, e sobre todo recorrendo o fantasma do bipartito, porque cando non se teñen argumentos, volvemos a un goberno que estuvo 3 anos e medio hai moitísimos anos. Teñen o doble de especialistas que naquel momento? Pois normal, porque que a diversidade que hai hoxe non se pode comparar en nada a que había cando estaba gobernando o bipartito. Fala de educación gratuita. Toda paga a Xunta, señora Mejide, porque de 0 a 3 anos encargan os concellos deso, porque eso tamén lle pagaron, esa competencia tamén lle pasaron os concellos para que carguen nos seus orzamentos. Mire, nós non vimos aquí a contar mentiras, nós non vimos aquí a facer oposición á Xunta, nós traemos aquí as demandas das AMPAs, as demandas do profesorado, as demandas de toda a provincia. E eu creo que hoxe, decía, queixase de que non me reciben a Xunta. Totalmente certo, falamos de sectarismo. Pero eu sola non conseguín esa cuidadora para o Colexio de Castroverde. Sabes que non conseguiu? A comunidade educativa, que protestou e falou ca xente tamén, nós porque levamos ao pleno do Concello de Castroverde. E o que quero ahora reivindicar é que só desde o esforzo colectivo se consiguen as cousas. E iso é algo que coñecemos moi ben e que tamén saben no CEIP Covas de Viveiro, que estuveron organizando venres negros para reclamar a incorporación dunha profesional de AEL a tempo completo e unha profesional de PT a media xornada. Máis de 100 días sin que a Xunta lles respondera, señora Mejide, ante as peticións dunha AMPA dun centro cun 22% de nenos e nenas con diversidade. Levamos esta iniciativa ao Parlamento Galego a través de Dani Castro. E sabe quen votou en contra de dotar este centro de profesionais? O PP. O PP, os que están aí sentados que hoxe van volver a votar en contra. Apoiamos dende o BNG de Viveiro os venres negros e fixo falta un peche simbólico de familias e docentes para que se reaccionara dende a Consellería. Que tipo de goberno non responde en 100 días as peticións dun colexio para dar unha mellor educación a nenos e nenas con diversidade? Que tipo de goberno? Pois un que non escoita, que só fai puro partidismo. Un goberno que só lle importa a propaganda e a maquillaxe. E por iso, 100 días despois, cando xa eran moi molestas esas accións reivindicativas, se lles asigna un docente de AL. Eu quero dar os parabéns a toda a comunidade educativa do CEIP Covas de Viveiro porque lles están ensinando unha lección de vida a todas as nenos e nenos. Loitar polos dereitos sempre funciona, as manifestacións sempre funcionan e por iso tamén aproveito para animar a todo o mundo a que se sume á manifestación que convoca a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público. Porque todo funciona, loitar polos nosos dereitos non é alboroto, é loitar polos dereitos de todas e todos. E se Elena Candia se pode manifestar por unhas fochancas, N540, tamén animo a que se una a esta manifestación. Falamos de estudantes, pero tamén falamos de estudantes con diversidade, pero tamén do resto, porque comparten aula, e tamén do profesorado que non ten ferramentas para levar a cabo a atención que merecen. O que queremos é máis profesores de apoio de PT e AL definitivos. E posicionarse a favor dos nenos e nenas con diversidade é o seu deber como representantes da sociedade galega, señores do PP. Posicionarse en contra é un atentado contra os dereitos do alumnado. E iso xa o fixeron no Parlamento. Pódense enmendar hoxe. Grazas. Señora Mejide.
Señora Castro, pero que credibilidade vai a ter vostede? Non foi capaz de rebatir ninguna das cifras que din. Que credibilidade vai ter vostede se ao final é a compañeira daquela señora deputada, a señora Rodil, que decía que non se estaba construindo un centro de inclusión precisamente en Friol, cando este señor lle amosou nun vídeo o día seguinte a obra prácticamente rematada. É que minten, máis que falan, é que é imposible levar unha contabilidade das mentiras que son capaces de soltar pola súa boca no Bloque Nacionalista Galego. Unha cousa, de verdad, desproporcionada. Señora Morandeira, di que non nos enteramos, que cuestiona os datos que lle facilito porque non nos enteramos. Pois é raro que non se entere, porque poucas persoas entendo ou coñezo que se enteren como a vostede. De feito, non coñezo a ningunha que sea capaz de enterarse de dúas cousas en dous sitios simultaneamente. A vez, a única persona que conozco que é capaz de estar en Portugal dirixindo unha xunta de goberno en Guitiriz. Só coñezo a unha persoa que faga eso. Pero, bueno, para eso sí que se enteraba. O do non é contaxioso. O do non no BNG, ao final acabo eu contaxiando o Partido Socialista. E ora é non a todo, absolutamente todo. E están instalados nese eslogan barato de un plan de choque. Pero que é un plan de choque? Xa llo dixemos, dende a Xunta de Galicia duplicouse o número de efectivos. En educación fíxose gratuita, de 0 anos ata que se termina a universidade. Hai máis profesores que nunca, e máis investimento que nunca. Pero que é ese plan de choque? O único plan de choque que hai para mellorar a educación é o que está presentando o Goberno da Xunta liderado por Alfonso Rueda, dende fai moitos anos. Sabe que é o plan de choque de educación? O plan de choque contra a educación do Goberno de Sánchez e o seu goberno, que, por certo, están apoiando en Madrid. Donde non hai ninguna soa medida dende Madrid vinculada a educación. Donde hai 0 euros de investimento a maiores do que había xa hai anos. Donde o único que se fixo nos últimos anos e que se aprobou relativo á educación foi un real decreto para incrementar o custo dos comedores ás familias, mentras a Xunta de Galicia está intentando solucionalo. O PSOE prometía incrementar as axudas e sabe canto incrementou? 0 euros. 0 euros. Por certo, asinado con vostede. Mentres, no último ano, a Xunta de Galicia incrementou nos últimos 4 anos un 25% as axudas ás familias precisamente vinculadas á compra de axudas. A Xunta de Galicia pediu un plan estatal para mellorar de espacios educativos. E saben que votaron? En contra. A esquerda política desta comunidade autónoma de Galicia votaron en contra. Están en contra de absolutamente todo. Falsean absolutamente todo. Non dan un dato real nin por error, nin por equivocación. E o único que queren é intentar facer política ca educación. E nós non vamos a entrar nese discurso. Díxenllo ao principio da miña intervención e reiterolle. Coa educación non se xoga e non vamos a vir aquí a facer política coa educación. Na Xunta de Galicia están a traballar pola educación e vostedes están a intentar manipulala. Señora Morandeira, turno de peche. Bueno, eu, falando de manipulación, o artífice maior da manipulación neste pleno foi o señor Antonio Meijide, que como se vai enterar de que vivimos nun mundo neurodiverso se non é consciente de que un se pode conectar telemáticamente en calquera lugar, a calquera reunión que haxa. Cando así o permite o regulamento que hai en cada unha das organizacións, que ao millor o que se teñen que dedicar, en vez de a buscar o que non existe, é a coñecer a regulación, todos os seus voceiros, onde non gobernen, que coñezan a regulación dos concellos onde son voceiros. Eso ao millor o que lle facía falta. E de paso que se achega a estos centros educativos a falar cos profesores e cos pais para coñecer as necesidades. Esas son as que trasladamos hoxe aquí e iso é do que estamos a falar. E hoxe, aproveitando que hai aquí estudiantes, eles, seguro que moitos deles están aquí porque a educación pública funciona e porque hai igualdade de oportunidades. Pero iso non é un mérito da Xunta do PP, é un mérito de toda a comunidade educativa que se esforza día a día para facelo aínda en contra da Xunta do PP. Ben, procedemos á votación deste punto. Votos emitidos... Sí, aí falto eu. Vaya, pois xa non me deu tempo. Votos emitidos 24, non me deu tempo. Votos a favor 12 e votos en contra 12. Volvemos a votar. Sí, disculpade. Sí.
Sí, volvemos a votar. Estou liando a votación. Falta... vale. Agora sí, votos emitidos 25, votos a favor 13, votos en contra 12, queda aprobada a moción. Pasamos ao seguinte punto. O punto sexto é unha moción do Grupo Provincial Socialista en defensa da dignidade dos usuarios da residencia das Gándaras. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Paso a palabra a don Pablo Rivera. Moitas grazas, señora presidenta, señores e señoras deputados, alumnos, traballadores. Eu creo que hoxe temos unha gran oportunidade, xa que nos acompañan alumnos, para falar da importancia que ten a política. A moción que traemos hoxe para a súa defensa vai dalgo básico nunha sociedade decente, que é a dignidade, a intimidade e os dereitos das persoas maiores que viven na residencia das Gándaras deste Concello de Lugo, do que incluso tanto o meu compañeiro, o alcalde de Lugo, está aquí, como outro concelleiro do Partido Popular, me acompañan. E digo que é unha gran oportunidade para ver que a política funciona, porque fixeron falta 15 semanas de movilizacións por parte dos usuarios, traballadores e familiares da residencia das Gándaras. Fixo falta que este goberno, este grupo, convocaran as comisións informativas e trouxeron esta moción. Fixo falta que o grupo de goberno do Concello de Lugo presentaron a moción para que, aparentemente, a Xunta de Galicia tomara en coñecemento e se dignara a escoitar os usuarios desa residencia. Cal era o problema concreto? Pois o problema concreto era que a propia documentación técnica que amosaba o proxecto de rehabilitación desa residencia das Gándaras, en comparación ao actado anterior ou actual, supoñía unha transformación sistemática de habitacións individuais en dobres. Eu sei que probablemente despois o Partido Popular me vai dicir que cumpren perfectamente ca normativa, se comparará cas nosas residencias, efectivamente, cumpren ca normativa, pero que o problema non está no cumprimento da normativa, que tamén, sino na dignidade desas persoas. Cando tú levas 20 anos vivindo no mesmo espacio físico e adquires unha serie de rutinas, facer un cambio sin contar cos usuarios, cos traballadores e cos profesionais, supón situacións traumáticas, e no caso do colectivo dos maiores, incluso pode afectar o seu deterioro cognitivo. Así que, ademais de todo isto, ainda hai cuestións moitísimo máis graves nesta situación, porque as propias traballadoras, os residentes e as familias levan denunciado que ninguén lles preocupou antes de deseñar estes plans. Cando un deseña unha residencia ou fai algunha modificación, o primeiro é poñer no centro as persoas, cousas que vostedes non fan. Empezaron por arriba, en vez de por abaixo, sobre todo nunha casuística tan específica como é a que ten a residencia das Gándaras. Vostedes o que fixeron non foi política social, foi querer cubrir o expediente. Reduciron, ademais, un total de 30 prazas ese espazo e, dende logo, complicaron o día a día desos usuarios. E por iso nós facemos tres peticións claras e responsables que debe analizar e paralizar dun xeito inmediato as necesidades desos usuarios, modificar ese proxecto de execución e configurar as habitacións individuais de maneira que se garanta esa intimidade e esa habitabilidade das persoas usuarias, que insisto que hai usuarios que levan ali máis de 20 anos
vivindo e convivindo, teñen as súas manías, as súas rutinas, e cambiar eso pois, debe de facerse do lado dos maiores e dos residentes, que como dende esta institución, insisto, a pesar de non ter competencias na xestión de residencias, entendemos que debe ser a xestión pública das mesmas, escoitando os demais, escoitando as súas necesidades. Resulta chamativo, non obstante, dúas cuestións, e con isto remato a miña primeira intervención. A primeira delas é que, bueno, pois non nos vin a vostedes en ningunha desas manifestacións, reivindicacións dos usuarios e das usuarias, noutras cousas non só se poñen os chalecos e instigan, senón que empuxan e promoven, aquí nada, e mira que vostede é concelleiro de Lugo. E a segunda, fixo falta traer esta moción, fixo falta que o Concello de Lugo trouxera esta moción e fixeron falta 15 semanas de movilizacións para que onte a toda a presa e correndo o señor delegado da Xunta, a señora Elena Candia, se dirixiran e tuveran a decencia de dirixirse aos residentes, ás familias e aos traballadores. Pero deso falarei na miña segunda intervención porque sei por onde van a vir. Don Efrén Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, como decía o señor Rivera, aquí está unha moción na que estamos a falar de cuidados maiores e de dignidade, porque eu facía algunhas reflexións que comparto o señor Rivera, pero digo, a quen se lle pode ocurrir que é unha boa idea que no final, ou no tramo final das nosas vidas, se nos pida que compartamos habitación. Alguén dos que vive aquí, algún diputado do Partido Popular, a súa aspiración é que de repente, por obriga, ter que compartir a habitación con un descoñecido. Ese é o que vostedes aspiran, ou ese é o modelo de cuidados maiores que vostedes propoñen. Porque agora veremos cal é esa rectificación, parece que polo menos hai un sentarse a falar e a escoitar e facer algún modificado, no? Pero a min pareceme gravísimo que invertindo ese diñeiro se tratara de simplemente mover persoas. Trataron os usuarios da residencia das Gándaras como móveis. E son persoas con dereitos e que deben ser escoitadas, pero que eu non sei como a alguén se lle podía haber ocurrido que eso non iba a ser polémico e que os pobres maiores non iban protestar. Porque eu non sei, eu creo que todo o mundo aspira a ter a súa intimidade e máis na súa habitación. E de repente que por obriga dibuixan aí, vamos recolocar no mesmo espacio tantos, é unha falta de respeto á dignidade das persoas tremenda, que por certo non é nova, porque se esta Diputación tivo que facer centros de atención ás persoas a maiores é por desleixo do Partido Popular, por non dar cobixo a todas as persoas que necesitan atención. E nas que teñen, trátannas como se foran móviles. E a mí pareceme realmente grave, incluso aunque agora rectifiquen, porque como é que fai falta que se mobilicen e tarda tanto tempo para que os poidan escoitar e falar con eles? Porque non lles importan. Non lles importan cando se abandonan, non facendo residencias para eles, e non lles importan cando os tratan como móviles na residencia das Gándaras. Grazas. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Sinceramente, eu pensei que iban a retirar esta moción porque, evidentemente, como ben demostraron coñecer ambos voceiros nesta intervención, nesta defensa, saben que o problema xa está absolutamente solucionado e aclaradas todas as dúbidas e aclaradas todas as inquietudes que tiñan os usuarios, os traballadores do centro. Estamos acostumbrados á forma que teñen de facer política. Decíamolo antes nas últimas intervencións, pero está demostrado tamén demagogia, enredo, falsedade, manipulación. Quero empezar recordando que aquí estamos falando dun investimento millonario, 8 millóns de euros na residencia das Gándaras para facer unha reforma integral da mesma. Tamén se están invertindo agora mesmo 1,7 millóns de euros na residencia da Milagrosa, ambas neste concello, no concello de Lugo. E como lógica, despois de anos de funcionamento, ambas residencias necesitaban unha reforma, mellorar a eficiencia energética, a climatización, a ventilación, mellorar tamén os interiores,
abrir espacios para ter máis luz e incluso ampliar as dimensións de portas, de pasillos, de baños e demais para adaptarse á nova normativa. E iso implica o rediseño interior de moitas estancias. Non iba a citar o alcalde, pero o señor Rivera citouno. Evidentemente, culpa a Xunta de Galicia dese rediseño. Oiga, ese rediseño, ademais, estaba amparado con informe favorable e con licencia favorable do Concello de Lugo. Por tanto, evidentemente, o Concello de Lugo era perfectamente coñecedor do proxecto e informouno favorablemente e deulle licencia, co cual, evidentemente, non poden alegar ningún tipo de descoñecemento. Falan ustedes da obligación moral da Xunta de Galicia. Hombre, a obligación moral tamén é a súa, de non mentir e de non manipular. Pero, mire, vamos a desmontar mentiras. Non se transformou ningunha habitación individual en doble, ningunha. Eran habitacións dobles que van a seguir sendo dobles. É así. Eso é impepinable. Ningunha. Ningunha. Señor Rivera, invítolle, cando queira, a visitar a obra e acompaño sin ningún tipo de problema. Señor Castro, o fago o mesmo ofrecemento porque directamente non sabe nin do que fala, tal como demostrou na súa intervención, porque fala de mover mobles, de mover personas, de tratar a xente, de si este é o modelo do Partido Popular ter en habitacións dobles os maiores. Oiga, non é o modelo do Partido Popular, é o da Diputación Provincial de Lugo. Pero, bueno, se vostede non se entere, o vicepresidente, imagínense que será o resto. Pero, bueno, as habitacións, por certo, en orixe incluso eran triples. Reconvertíronse en habitacións dobles xa fai moitos anos e tiñan un espacio común, unha sala no centro. Algúnas tiñan porta que independizaba a zona da habitación e outras directamente únicamente tiñan un tabique que é certo, que sí é certo, que cortaba visualmente ou daba unha independencia visual ao usuario. E esa pérdida de certa intimidade é o que lles preocupaba aos usuarios. E, efectivamente, no proxecto original, a colocación das camas sí provocaba esa pérdida de intimidade a cal estaban acostumbrados os usuarios. Pero aquí hai dúas maneiras de entender a política. Vostedes foron ali, intentaron enredar, intentando mentir, intentaron facer política coa preocupación da xente en lugar de intentar solucionar o problema. Nos foi ao revés. Claro que non fomos a ningunha manifestación, evidentemente que non, porque estábamos nos despachos solucionando o problema que se solucionou onte, cando nos acercamos precisamente á residencia a enseñarlles o rediseño das habitacións aos usuarios. E xa está solucionado, señor Rivera. Mire, está aquí a habitación doble, que, como ven, esta é o antigo diseño, a vermella, pasa a ser habitación doble, sigue sendo habitación doble, pero é certo que se mantén con certa independencia visual entre os usuarios. Por tanto, problema zanjado. Un rediseño da distribución interior da habitación era o problema e esas manifestacións que vostedes querían marcar. Por certo, ademais, as habitacións nesta reforma ganan unha terraza todas exterior que non tiñan, gracias a este investimento de 8 millóns de euros. Pero que fixeron vostedes? Enredar e mentir cos usuarios da residencia, mentres nós, evidentemente, traballábamos. É certo, como digo, que causou algún recelo esta situación. E non é menos certo que dende a Xunta de Galicia nos reunimos, ou se reuniron cos usuarios, reuníronse, evidentemente, cos traballadores, buscouse unha solución ao problema e, en lugar de intentar enredar, puxémonos a traballar. E cando se traballa, sabe, está o señor Rivera nervioso, que ten que comentar a xogada, non sei se me pode prestar atención, se non resumo yo despois o salir. Pero sabe que pasa, señor Ribeira? Cando se traballa, dende as administracións solucionan os problemas e solucionanse sin quedanzas da xente. E onte quedou este tema perfectamente solucionado. Os usuarios contentos, os traballadores contentos, as familias contentos, e os únicos que non están contentos aquí son vostedes, porque se lles acabou outra polémica máis coa que poder intentar enredar e manipular máis. Señor Rivera. A ver, se estar contentos e dar esa solución como telos nun box de urgencias, cunha mampara, porque eu escoitei, non é? Pois se a vostede lle vale, e o señor delegado da Xunta lle vale, a señora Elena Candia lle vale, ben, pero non é certo que di que os usuarios están felices. A quen poden engáñano, e o que non dicenlle unha mentira. Entón, vamos por partes. Agora, a culpa vai ser do Concello de Lugo por dar a licencia. A ver, señora Meijide, que hai xente que de maior, bueno, ves, aquí tedes un claro caso do que é unha fake news, un bulo. É dicir, é isto, se soltamos tonterías e despois, bueno, pues el resto, hai xente que as cree, desgraciadamente, pero a realidade é moi diferente. Ese investimento de 8 millóns de euros, primeiro, con fondos europeos. Segundo, tamén lle vou dicir outra cousa, señora Meijide,
outorgar unha licencia de obra, pois, oye, competencia é a obriga, porque se non a dera tamén sería culpa non dala. Claro que cumplen ca normativa. E di vostede que é unha obriga, que decimos nós que é unha obriga moral. Non, non, é unha obriga legal da Xunta de Galicia, competencial, estar e cumprir co tema dos maiores. E despois, mira, voulle decir unha cousa, non se ofenda, porque vostede a veces se ofende. Eu, se vou a ver a residencia, en todo caso, iré acompañado do delegado da Xunta, non de vostede. O que non acabo de entender moi ben é como o portavoz do Partido Popular na Diputación, ollo o dato, ten uns planos relativos á residencia das Gándaras, titularidade da Xunta de Galicia. Eu, de verdad, que alucino. Igual que alucino, que xa me dirá que pintaba a señora Candia onte na reunión das Gándaras. É que, en todo caso, terían que haber invitado ao alcalde. Digo, é que fan unhas cousas moi raras. Levan a un concelleiro por un lado, levan outro... Bueno, a realidade é que o que demostra esta moción que isto é facer política, porque senón o señor delegado da Xunta non houbera paixado do palco celestial a coller un micro e allí ir ao terreno de xogo. Veulle moi ben, eu hasta estou contento por primeira vez escoitar o delegado da Xunta baixar o barro, que non lle gusta, gustanlle máis estar no palco celestial. Agarrou o micro e dixo que medidas iban a poñer, unha mampara. Voulle dicir unha cousa tamén, que a vostede estas cousas lle encantan, xa sei que lle gusta o fango, pois vamos ao fango tamén. Espero que foran máis atinadas as solucións que lle deu que cando o señor delegado da Xunta facía os seus pinitos nesta institución, cuyas consecuencias ainda estamos pagando a día de hoxe. E a vostede que lle gusta xudicializar todo, a vostede non sei, pero o Partido Popular e a súa presidenta, teñan cuidado, non vaya a ser que os paxaros se volvan as escopetas aí na delegación, porque todos temos un pasado. Todos temos un pasado. Entón, para falar de residencias, isto é o resultado da política de verdade que trouxemos a moción e de que baixou o terreno o delegado da Xunta, porque senón seguirían mirando para outro lado, farían o que lles dá a gana. Señor Castro. Ben, señora Meijide, a veces non me dou conta que teño que falar para vostede e non se poden facer símiles complexos, porque o que lle dixen é que trataban as persoas como móviles e que simplemente as querían mover de sitio como se foran móviles. Para vostede eso é un símil moi complexo de entender, discúlpeme, pero é normal que sea complexo de entender cando lle quere botar a culpa ao Concello. Home, eu xa sei que vostede nunca gobernou, pero leva moitos anos xa de concelleiro para saber que os concellos otorgan as licencias urbanísticas e se cumplen as normas, pois teñen que dar a licencia aunque non lles gusten. Ou o Concello ten que mirar os funcionarios do Concello teñen que coller o expediente do proxecto e mirar se lles gusta, ou teñen que mirar a legalidade urbanística. Eu creo que iso é evidente. E terllo que explicar, pois así claro, non entende moitas intervencións miñas, porque, claro, partimos dunha base moi pequena. E despois dígolles, vostede dice que estaba todo moi ben, pero teñen que facer un modificado. E o modificado, que para vostedes é a solución maravillosa, fixo a comparación que fixen antes do pleno cos meus compañeiros, o señor Rivera, como nun hospital. Pasamos unha mampara e xa está. Mira que privacidade. Eso é como quere vostede acabar a súa vida. Así, é a privacidade que quere para vostede. Por que é a que lle están propoñendo os nosos maiores? E despois, claro, cando hai protestas que é en contra dunha decisión do goberno do Partido Popular, malmeter, non sei que, vostedes poden poñer todos os chalequitos que podan, que eso non, eso é hacer política. É que vostedes sí que nos toma o pelo a todos. Sí que nos toma o pelo todo. E, por certo, eu comparto tamén o que dicía o señor Rivera. Está moi ben que vostede teña os planos, pero o mellor deberán ser públicos, ou non sei por que vostede ten acceso en calidade de que xa se lle escapou, xa falou da Xunta en primeira persoa, porque evidentemente o Partido Popular, calquer membro do Partido Popular manda na Xunta de Galicia, son así de sectarios, Teñen vostedes o modificado, ten vostedes o modificado antes que algún usuario, que o Concello, que calquera, porque aquí o que importa é o Partido Popular. E non lles importan nada os maiores, e demóstranlo cando non invirten en construir residencias na nosa provincia, e demóstranlo peor cando facendo unha inversión, que presumen moito, pero son fondos europeos, fanno
para empeorar as condicións de privacidade dos usuarios das residencias gándaras. E iso é gravísimo. Señora Meijide. Señor Castro, claro que o Partido Popular, calquera membro do Partido Popular é tamén, evidentemente, ou síntese corresponsable da Xunta de Galicia. Sabe por qué? Porque os galegos nos fan o Partido Popular sentirnos membros da Xunta de Galicia. Porque ganamos abrumadoramente todas as eleccións. E saben a quen non apoian? Os galegos nas eleccións da Xunta de Galicia. A vostedes. Bueno, tampouco os apoian aquí demasiado, porque ao final é un pacto de perdedores. Hai que recordar os votos que nos distancian a nós precisamente desta presidencia e vostedes, como perdedores, sempre se acaban unindo. Pero, bueno, evidentemente teño estes planos porque eu estive onte tamén na reunión, señor Rivera. Estaba tamén na reunión. Como estaba tamén algunha persoa que tiñan vostedes de ointe ali, e como estaban os usuarios, e como estaba moita xente ali, hombre. Se non había nada que ocultar. Estaba o propio periódico, El Progreso, había xente ali. Este plano deronmo ali tamén, como a calquera usuario que solicitara ali. Non había ningún tipo de problema. Ese é o secretismo co que se traballa na Xunta, nunha reunión pública diante dos periodistas e dos medios de comunicación. Ese é o ocultismo que había onte ali, señor Rivera. Vostedes tiñan xente ali, non cabecee que tiñan, e o Bloque tamén. Pero, bueno, este señor, o señor Rivera, di que poñen no centro as persoas e sacan peito da diferente forma de entender a atención e a dependencia na Diputación. Home, a min chámame a atención que se poñan así na residencia da Diputación porque as habitacións dobles continúan a ser dobles. É certo, teño que facer unha puntualización. Houbo que facer, e fíxose, unha modificación no deseño das habitacións para mellorar a intimidade das persoas, para que seguiran tendo esa intimidade que tiña antes. É certo que houbo que facer esa corrección, é certo. Miren, eso dignifica precisamente o traballo da Xunta de Galicia. Cando se pode facer unha mellora no medio dun proxecto, párase e faise. Ojalá fixeran o mesmo na Xunta na Diputación Provincial de Lugo. Pero, home, falar de dignidade das persoas por estar en habitacións dobles, pero entonces son indignos os usuarios das residencias da Diputación que están en habitacións compartidas. Porque, miren, eu podo enseñar, señor Rivera, unha foto precisamente dunha residencia da Diputación, que é esta. Isto é da Diputación. Esta é a súa competencia. Isto é unha habitación compartida. Son indignos os usuarios desta habitación, señor Rivera. Son indignos os usuarios de máis do 90 das plazas da Diputación Provincial que son dobles. Son indignos. Pero que vostede dixo que era indigno. E o señor Castro dixo se ese era o modelo do Partido Popular. Non, é o modelo de residencias da Diputación Provincial. Pero como non se entera, como non sabe nin onde están, pois ese é o problema. Pero ese é o que diseñaron para a BCRA. Indigno é que teñan a residencia de BCRA cerrada. Eso sí que é indigno. 100 plazas cerradas polo capricho político dese señor que agora teñen apartado, dese señor que o apartaron polo que apartaron, e vostede, é seu, e dos seus compañeiros, que levan anos con isto cerrado por capricho. Este é o modelo do centro de atención que están facendo agora en Pobra de Brollón, tamén habitacións dobles. E son indignos os usuarios da residencia de Pobra de Brollón que están construindo? Eu creo que non, Pero a Xunta mellorou o proxecto, púxose a disposición dos usuarios e enmendárono a disposición do que pediron eles. Fíxose, están todos contentos, usuarios, traballadores e familias. Vostedes son os únicos que están enfadados e descontentos, pero sinto, señor Rivera, non estamos para facerlle a ola a vostede. Señor Rivera, turno de peche. A ver, non entende nada. Leva aquí tantos anos xa de deputado, non entende nada. O que o teño que invitar a que conozca o noso modelo de residencias. Isto faise a posteriori. Vostedes impuxéronlles de individual a dobre. Nos falamos e cando ampliamos con carácter previo, que é o que vostede non entende, con carácter previo, con usuarios, con persoas, e se fixo un deseño exclusiva. Pero mire, para que vexa e destensionar un pouco, iballe facer un regalo que traigo aquí. Mira, este é un chaleco amarillo desos que lle gustan a vostedes, que en BCRA di que non é interesado. É cutre, xa sei que... Claro, é cutre, pero sabe por qué? Porque os chalecos os pagan vostedes, os de BCRA, e as chaquetas do Xacobeo as pagan vostedes. Nós aquí, humildemente, non teño máis cartos, isto fixeno eu. Así, somos pobres. Entón, dignidade para os usuarios das gándaras, señora Meijide. Non lle vou a deixar porque supoño que arreglarán o problema como un box de urxencias. Gracias. Ben, procedemos á votación do punto. Señor Balado.
Fernández Méndez. Votos emitidos 25, votos a favor 13 e votos en contra 12. Queda aprobada a moción. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 7. É unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego exixindo actuacións urxentes e inmediatas no firme da Estrada Nacional 540. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Gracias, señor secretario. Paso a palabra ao deputado Daniel García. Bo día a todos e a todas. Cando dende o BNG iniciábamos a campaña... Non sei se estamos todos... Está Ayuso tamén. Está Ayuso presente. Apagar ese móvil, por favor. Señor Castro, temos un problema aí cun móvil que non... Ben, señor Castro, continúe. Ben, retomo a palabra. Cando o BNG iniciábamos a campaña institucional e social arranxo xa das nosas estradas a comezos do ano 2024 non era por capricho nin por casualidade. A situación das infraestructuras e a rede viaria e de comunicacións en todas as comarcas que conforman a provincia de Lugo, dende logo, que a día de hoxe sigue sendo moi mellorable e cada vez máis. As nosas estradas e autovías xunto co noso tren non son prioritarias para o Goberno do PP na Xunta de Galicia nin para o Goberno do Estado. Trátase dun mal ao que o Estado nos ten sometidos ao longo da historia. As cousas non dan cambiado, goberne quen goberne no Goberno central. Xa no 2024 levamos a cabo actos reivindicativos para demandar a mellora das infraestructuras viarias de titularidade estatal ante a falta de compromiso e de investimento, reclamando ao Ministerio de Transportes actuacións precisas para mellorar o informe, o firme e mellorar a seguridade viaria en autovías como a A6 ou estradas nacionais como a Nacional 6, Nacional 640, a Nacional 120 e a Nacional 540, que hoxe traemos a este pleno. Estas vías son, como sabemos, infraestructuras esenciais e estratégicas para garantir o desenvolvemento social e económico das comarcas lucenses. O estado actual deixa moito que desexar e mesmo diminúe a seguridade viaria en estradas polas que circulan diariamente miles de vehículos. A estrada 540 segue nun estado de conservación pésimo e as sucesivas borrascas e fortes temporais de choiva que veñen afectado a Galiza dende o pasado mes de novembro aceleraron o deterioro da vía, especialmente ao seu paso por terras lucenses entre Chantada e Lugo, obrigando a limitar a velocidade a 40 km por hora en varios treitos. Demandamos ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentable que realice de maneira inmediata unha inspección técnica completa da Nacional 540 para avaliar os danos causados polos temporais e identificar os puntos que requiren dunha intervención urxente. Exiximos que se leven a cabo reparacións de emerxencia nos puntos máis afectados neste primeiro semestre de 2026 e que se activen, sen máis demoras, actuacións de rehabilitación e reforma estrutural nos treitos danados. É necesario concretar calendarios e garantir o cumprimento dos compromisos adquiridos. Sabemos que xa comenzaron pequenos arranxos, mas non podemos permitir que quede só niso. E máis, cando un informe da Asociación Española de Estradas, datado no verán pasado, amosaba que o número de kilómetros de estradas españolas gravemente deterioradas en 2022 aumentou de 13.000 kilómetros a 34.000 kilómetros no 2025. Falta organización e planificación. Segundo este informe, 34.000 kilómetros de estrada requiriron unha reconstrucción urxente o pasado verán debido a alteracións moi graves. Kilómetros de actuación con un estado moi grave, mentras que outros 20.000 kilómetros requiriron unha actuación nun prazo máximo de 4 anos debido a danos
bastante graves. Esta auditoría constatou que o pavimento está no peor estado detectado dende finais da década do 1980 e principios de 1990. O déficit de investimento na conservación e mellora de estradas de Lugo é crítico e forma parte dunha deficiencia estrutural en Galiza que supera os 1.125 millóns de euros, unha media de 117.500 euros de investimento en conservación e mantemento por quilómetro. Esta situación é inadmisible e require un compromiso político real. Moitas grazas. Señora García Porto. Moitas gracias de novo, señora presidenta. Bueno, pois volvemos a falar da Nacional 540 e eu, como fixemos en moitas ocasións dende o Grupo Socialista, quero comenzar a miña intervención deixando clara a nosa posición. Nós, o Grupo Provincial Socialista, sempre vamos a apoiar melloras para as infraestructuras da provincia, sempre, con independencia de quen teña que leválas a cabo e con independencia da cor política de quen goberne en cada lugar. Polo tanto, o noso compromiso é absoluto. Agora ben, unha cousa é reclamar melloras e outra moi distinta é construir relatos interesados, porque non traballar en pleno temporal non é abandono, é un criterio técnico, é responsabilidade e non tirar cos cartos públicos. Actuar con esas fortes precipitacións sobre unha estrada, aparte de ser prácticamente imposible, pois seguramente poñería en risco a circulación e non serviría para nada porque ao día seguinte se estaría levantando ese pavimento. Non se pode comprometer a seguridade. E iso sábeno todos os que alguna vez xestionaron unha obra pública, dende o alcalde do concello máis pequeno ata o ministro do Estado. Temos tamén que falar de cifras, porque coincidindo en que é evidente que hai que facer actuacións, coincidindo en que a planificación, tal e como dicíamos tamén para os bens de interese cultural, é fundamental, temos que poñer en valor o traballo realizado e as inversións, porque dende o Goberno de España estánse investindo neste momento 170 millóns de euros no mantemento das estradas da provincia, 170 millóns de euros en execución, é certo, aínda traballando para poñer en mellor estado esas estradas, dos que 12 millóns e medio van con destino a Nacional 540. Se contrapoñemos esta información co que, por exemplo, destina a Xunta de Galicia a mantemento de toda a rede autonómica, pois as evidencias son claras, só 71 millóns de euros. E deses 71, a Xunta de Galicia, por exemplo, só destina 27 a un reforzo real do firme. Eu aquí teño que facer unha pregunta. Onde están as exixencias, neste caso, hacia as estradas que ten que manter a autonomía? A min non se me vai da cabeza, dende os últimos 4 anos, a estrada do Caurel, porque é certo, a Nacional 540 é importante, claro que sí, estamos todos de acordo en que hai que mellorar ese firme, pero que está pasando no Caurel con esa estrada que se derrumbou xa fai 4 anos e que a día de hoxe sigue sin contar cunha solución? Non estamos falando de 2 kilómetros, estamos falando de 200 metros, e vemos como a Xunta de Galicia, orzamento tras orzamento, anuncia, pero a realidade a que se enfrentan os veciños e veciñas do Caurel, os nenos e nenas que teñen que ir ao colexio, os veciños e veciñas que teñen que achegarse ata o hospital, ano tras ano ven sendo a mesma. A estrada sen arranxar e discurrindo por estradas, en fin, que lles dificultan bastante, ademais nunha zona de montaña. A realidade non cambiou no Caurel. Mentras tanto, noutros lugares, con problemas tamén nas comunicacións, como foi o viaducto da A6, en tempo récord, o Goberno de España foi capaz de reparar este dano. Esos son feitos. Podemos contrapoñer, porque máis ou menos caeron ao mesmo tempo ese viaducto coa estrada do Caurel, pero non podemos comparar a execución final. O Caurel está sin solucionar, o viaducto da A6 estamos pasando por el todos os días. Tamén son feitos os 1.400 millóns de euros que o Partido Popular obvia recordar, porque o Partido Popular é moito de omitir información. 1.400 millóns de euros mobilizados en estradas e en ferrocarril
nesta provincia. Eso tamén son feitos. E son feitos tamén os 650 millóns na liña Lugo-Ourense. E tamén son feitos os investimentos feitos na A54, na A6 e na A8. Para nós, dende logo, e digo, reivindicando esas melloras ao Goberno do Estado para a Nacional 540, hai unha evidente diferencia. Unha administración anuncia e a Xunta de Galicia dos flamantes anuncios e outra executa, é o Estado. E nós, como responsables públicos, temos que dicilo con claridade e con cifras, tal e como acabo de facer. Sempre, como socialistas, reclamaremos máis e mellores infraestructuras nesta provincia. Non nos doen prendas, non facemos un uso partidista. Farémolo ante o Estado e ante a Xunta. Goberne quen goberne, porque nós o que non imos a facer é practicar a doble vara de medir que aplica continuamente o Partido Popular e porque non queremos que Lugo se convirta nun campo de batalla partidista. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Queda por diante un mes de inverno e o estado da Nacional 540 é lamentable. Arrancan así a súa exposición de motivos no Bloque Nacionalista Galego. O problema non é que quede un mes de inverno, señor Castro. O problema é que leva anos así. Non é deste mes, non é deste ano, nin sequera do anterior, nin sequera do anterior do anterior. É que levan anos sufrindo e padecendo esta situación os veciños de Guntín, os veciños de Chantada, os veciños de Taboado, os veciños de Carballedo, os veciños de Antas, os veciños de Monterroso, que teñen que ir por esa estrada para ir ás súas casas, e todos os demais se queremos circular tamén en dirección ao sur. Anos reclamando e moitos lucenses anos sufrindo. Non é cousa deste mes, nin de que quede un mes de choivas. Iso non é o problema. Non sei que lle dice o señor Tomé, que seguramente se lle puntualice moito mellor a situación. Pero unha pena que non lle dixera no ano 2018 cando apoiaron a moción de censura de Pedro Sánchez, porque, oiga, vostedes son os que manteñen no goberno a Pedro Sánchez no 2018. É unha mágoa que non se acordaran desta estrada e de moitas outras cando firmaron por segunda vez no 2023 ese apoio ao goberno de Sánchez. É unha pena. Saben que pediron para Lugo? Saben que conseguiron para Lugo? Nada. Nada. Saben que non pediron nese acordo? Teño aquí, o acordo da señora Pontón coa señora María Jesús Montero. E saben que estrada non pediron que se amañara no ano 2023-2024? A Nacional 540. Por qué? Porque non coñecían o problema. Porque non foran por ali. Pero ali xa había manifestacións, Ali xa estaban sufrindo o problema estes veciños que citei, E saben cal non incluíron nese acordo de goberno co señor Sánchez? A 540. Olvidáronse, porque non a conocían. Se incluíron algunha outra. Por certo, non lle fixeron ningún caso, porque incluyen a 640, que está tamén nun estado lamentable. A señora García Porto pode yo atestiguar, e supoño que non sospeitarán do que lle diga. Tampouco conseguiron que se abría a autovía Santiago-Lugo antes do finalizamento do 2024, como firmaron aquí. No, estamos no 2026 e nin está, nin se lle espera. Eso é o que lle conseguiron firmar con vostede. Tampouco sabemos nada do ferrocarril do Cercanías para Galicia. Bueno, sabemos que hai un estudio e que xusto a cidade ou a provincia que queda sin servicio de cercanías no estudio do goberno de Sánchez é a de Lugo. Eso é o que acordaron con vostedes, cos señores, bueno, neste caso, coa señora do Bloque Nacionalista Galego. Sabemos que quedamos fora do corredor atlántico, sabemos que quedamos fora da modernización da electrificación da vía entre Lugo e Coruña, sabemos que tampouco está o estudio do ferrocarril entre Lugo e Santiago, sabemos que estamos fora da alta velocidade, sabemos que estamos fora da autovía 56, sabemos que estamos fora da 72, da 74, da 76, que tampouco están neste documento que asinaron. Eu non sei para quen consiguen as cousas, pero para a provincia de Lugo, non. Ese flamante deputado que teñen en Madrid, que dicen que é o maior conseguidor do mundo, que fai máis el que todos os deputados do Partido Popular, que son 13 en Madrid, xuntos, ese, para Lugo, non conseguiu nada. Saben por que os 13 do Partido Popular o mellor non teñen tanta influencia? Porque non apoiaron a Sánchez. Pero, home, ese señor e Ana Pontón, que apoiaron a Sánchez como presidente, o lóxico é que conseguiran algo para Galicia, algo para a provincia de Lugo. E saben que conseguiron? Nada. Saben de que se olvidaron? Concretamente do que piden hoxe aquí, pero, bueno, benvidos. Xa lles digo que vamos a votar a favor, Por suposto, vamos a votar a favor. Simplemente facía esta reflexión, porque, claro, hai que acordarse das cousas cando suceden. E fai 4 anos isto xa había, xa estaba aí este problema. E fai 3 tamén, e fai 2 tamén, e fai 1 tamén. E non é o problema de que fora un inverno moi duro, é un problema de abandono sistemático durante anos. E saben para quen sí conseguiron cousas dentro do Bloque Nacionalista Galego? Para Cataluña e para País Vasco. Para ali sí.
Aí se chegaron a acordos. Eu pediríalle ao Bloque Nacionalista Galego que cando negocia con Sánchez, do cal non esperamos xa nada os galegos, cando negocien con él, consigan algo para Lugo, consigan algo para Galicia. Porque para Cataluña e País Vasco xa piden eles. Pidan algo para nós tamén. E, sobre todo, garanticen que chegue algo para nós tamén. Porque mentres vostedes siguen mantendo a Sánchez, aquí seguimos sin autovías, sin alta velocidade, sin ferrocarril, sin cercanías, sin nada. Esta é a realidade. E a señora García Porto fala das estradas da Xunta. Oiga, a verdade é que as comparacións son odiosas. Vostede, igual que a min, toca lle recorrer a provincia, ou debería lle tocar recorrer a provincia, todas as semanas. Díganme se é nin moito menos comparable o estado da mellor autovía do Estado coa peor carretera da Xunta. E, bueno, falar ou citar o caso do Caurel, debe facer moito que non vai por ali, señora Porto. Moito, Eu fun varias veces no que vai de ano xa. E xa lle digo que a situación da que fala non cumple para nada coa realidade. Todos esos problemas dos que alude están todos solucionados, pero non deste mes, de fai bastante tempo. Hai que actualizarse un pouco máis e visitar un pouco máis a provincia, señora García Porto. Señor José Tomé. Gracias, presidenta. Fago miñas as verbas da voceira do Grupo Socialista. Gracias. Señor García. Ben, por puntualizar, primeiramente, nos no Goberno do Estado temos un acordo de investidura, non un goberno nun acordo de goberno, que sempre están co mesmo, e sempre en todos os plenos sacan ese tema, tanto tamén o de Cataluña, tamén o do País Vasco, o do bipartito, pois son cousiñas que utilizan para intentar vender o seu discurso. Miren, nós nesta moción o que estamos a decir é que o abandono ao que os gobernos veñen sometendo en materia de infraestructuras e comunicacións a nosa provincia é máis que evidente. E podemos evidencialo en varios exemplos. Un deles, a autovía A74 entre Barreiros e San Cibrao. Todas as iniciativas impulsadas polo Bloque nas Cortes do Estado foron desbotados tanto polos gobernos do PP como do PSOE, incapaces de executar esta autovía tan necesaria para a comarca da Mariña. Unha infraestructura que permitiría dar continuidade á A8 ao longo de 33 kilómetros. Pero despois de 25 anos de promesas incumpridas por parte do Partido Popular á fronte da Xunta, a BAC Costa Norte segue sen facerse realidade proxectando unha actuación que mesmo recorta o proxecto orixinal. Eu creo que a vecinanza sabe que é inaceptable que a proposta actual do Partido Popular unha proposta que reduce a BAC a únicamente 10 kilómetros do que sería unha estrada convencional. O que propoñen non é unha vía de alta capacidade, senón unha estrada sinuosa, con moitas curvas e sen 2 carrís por sentido, que non resolve nin os problemas de seguranza, nin as necesidades de mobilidade da comarca. Recortar é o mellor que saben facer no Partido Popular, incumplir promesas e incluso acordos comprometidos. Como no caso de outro exemplo, a autovía A6 entre Tordesillas e A Coruña, que a pesar de comezar as súas obras no ano 1993 e rematar os últimos 8 kilómetros da autovía no ano 2002, 9 anos despois, viu como apenas 20 anos despois se descabalgaba un dos seus principais viadutos, o do Castro, ao seu paso por Pedrafita do Cebreiro. Tamén a constante demora na execución do desdobramento do corredor entre Lugo e Monforte, proxectado xa no 2011 e aínda sen rematar a día de hoxe, que provocou 11 mortos en só 4 anos, entre o 2014 e o 2018. A autovía AG22 sigue agardando a ser rematada no seu treito entre Nadela e Sarria. Como agardando está a segunda fase da LU 651 entre Folgoso do Courel e Quiroga, que sufriu un desprendemento de 200 metros, como decía a compañera Pilar, en marzo de 2022, e a Xunta de Galicia tardou máis de 3 anos en poder garantir a seguridade viaria da mesma. Pois tardou 44 días en licitar o proxecto dunha obra de emerxencia, tardaron 4 meses en medio en abrir un desvío alternativo. Deso non se acordou o señor Balado na súa intervención. É inadmisible que Lugo sexa a provincia española con máis mortes en accidente de tráfico no mes de xaneiro deste ano. Moitas gracias. Señora García Porto. Bueno, a verdade é que a min gustaríame saber se o señor Ameijide pasou pola estrada do Caurel privilexiadamente, como con eses documentos que nos trouxo sobre a residencia das Gándaras, ou pasou ao mesmo tempo que o fará o resto de veciños e veciñas. Mire, se lles preocupa a Nacional 540, señora Meijide, preocúpanse
por todas as infraestructuras da provincia. Preocúpense tamén pola VAC da Mariña, preocúpense pola autovía Lugo-Monforte, preocúpense polas partidas que anuncia a Xunta de Galicia que logo non executa, porque reclamar só onde gobernan os demais non é defender esta provincia. Iso é un cálculo político que vostedes levan practicando tempo e para nós a provincia de Lugo está por enriba de calquera cálculo político. Os intereses son de todos. Votemos a quen votemos. Un temporal non é abandono. Para vostedes non o era, non? En algunhas cuestións, noutras parece que queren atribuílo. Abandono foi ter esta provincia fora das prioridades, como fixeron vostedes dende o Estado durante anos. Daqueles polvos, estos lodos, señora Meijide, de aquel Rajoy que esqueceu Galicia, agora pois temos que facer cousas as que vostedes non afrontaron no seu día. Hoxe temos que dicir que hai investimento récord, hoxe hai obras en marcha e hoxe hai execución real. A diferencia é evidente. E voulle dicir unha cousa, vou non retar, señora Meijide, xa que vostede di que prioriza os intereses da provincia, e para aclarar dúbidas, pois nun próximo pleno traeremos unha moción na que vamos a instar a Xunta de Galicia a que acometa todas e cantas obras anunciou en titulares para esta provincia durante a última década. Durante a última década, señora Meijide. E vamos a comprobar o compromiso real dos representantes do Partido Popular neste pleno dicindo se van a votar ou non a favor desta provincia, ou se van a priorizar, como suelen facer sempre, os intereses do seu partido en defensa da Xunta de Galicia. Así que o reto está enriba da mesa, señora Meijide, nós non temos que demostralo, votamos a favor dos intereses da provincia, goberne quen goberne en cada institución, e vamos a ver se vostedes teñen o mesmo compromiso ou simplemente utilizan esa política, ese cálculo político en beneficio do seu partido. Moitas gracias. Señora Meijide. Señora Porto, señor Castro, que farían sin a Xunta de Galicia? A verdade é que non tería sentido a súa vida. Non serían capaces de ter unha intervención de pleno e falar de nada se non é ir a pola Xunta de Galicia. É tremendo. Unha moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, que entendo que ademais consensuada co Partido Socialista, para eso son socios, que é vinculada a Nacional 540, que non creo que haxa ninguna dúbida de que é titularidade estatal, acaban falando o 90% do tempo da Xunta de Galicia. Este é o sectarismo que ten a esquerda ideolóxica da nosa provincia. Oye, pase o que pase, a culpa da Xunta. Se a Nacional 540 está feita un Cristo, a culpa da Xunta. Se o señor Tomé fai non sei que, a culpa da Xunta. Se o presidente da Diputación fai non sei que, a culpa da Xunta. Se a residencia das Gandras está, a culpa da Xunta. Todo é culpa da Xunta. Todo é culpa da Xunta. Todo. Se o señor Rivera non encontra tal, é da Xunta. A verdade é que non sei que farían sin a Xunta. Miren, mentras falan mal da Xunta, a Xunta está desdobrando o corredor, efectivamente, Lugo-Monforte, actualmente o está facendo. Mentres falan mal da Xunta, a Xunta está precisamente cumplindo cos veciños da Mariña na variante de Viveiro, que vostedes paralizaron durante 20 anos dende o seu goberno, precisamente, porque o que non lles valía hai 20 anos é exactamente o que se está facendo hoxe. Mentres vostedes dicen que no Caurel non hai por onde ir, eso está solucionado dende hai anos, evidentemente, pero que vostedes é que non recorren a provincia, non saben a realidade. Pero mentres se molestan en pedir o que xa está facendo a Xunta de Galicia, siguen sin pedirlle ao Estado. Temos unha Nacional 540 que é un peligro, un verdadeiro peligro, e que nin se acordaron vostedes, nin se acordou o Bloque cando asinaban acordos co señor Sánchez. A Nacional 640 é unha trampa, a 120 é realmente unha temeridade circular por ela. A A6 está abandonada, a A8 está nun estado deplorable de mantemento. A A74 non existe, a A72 está nun caixón que non a encontran, a A56 está no caixón do lado, tamén perdida, que é a autovía Ourense. Eu creo que vostedes deberían tamén demandar esa autovía. E se quere, podo seguir con infraestructuras olvidadas polo Partido Socialista durante os últimos anos. Olvidáronse tamén do ferrocarril.
Olvidáronse de que Lugo é a única cidade e a única provincia que estamos fora da alta velocidade, porque o PSOE desmantelou os plans que había no Ministerio cando chegou a moción de censura. Olvidáronse de que seguimos sin conexión con Santiago, sin servicio de cercanías, sin conexión precisamente co corredor atlántico de infraestructuras. E todo isto que acabo de decir, todo isto, olvídanse sistemáticamente de chamar a porta de Madrid e decirlle, oigan, que levan 8 anos gobernando en Madrid e non están cumplindo con nós, e en teoría son amigos. Oigan, señora Porto, señor Castro, de verdade, o que firman, todo isto que firmaron neste acordo é papel mollado, un cheque en blanco. Claro que non é un acordo de investidura, que non é un acordo de goberno, é un acordo de investidura, é un cheque en blanco que lle deron a Señora Sánchez Meijide, para que non faga nada pola vai provincia. terminando. Turno de peche para o señor García. Ben, son señor García, non señor Castro. Ben, as obras de mellora na 540 chegan tarde, como xa vimos denunciando dende o ano pasado. E a veciñanza quere garantías de que se van a rematar este ano. Non merecemos pasar un novo inverno repetindo esta situación de tortura. As estradas nacionais e autonómicas deben ter o mantemento que precisan. Esta situación vese agravada por non ter alternativas, xa que o estado da Nacional 120 de Monforte a Ourense vai camiño de estar como a Nacional 540. Trens non temos ou funcionan con incidencias a diario e as frecuencias dos buses son de mínimos. E peor de todo, que esta situación é comparable co estado lamentable que se atopan o resto de estradas nacionais que decorren pola provincia. Nacional 120, Nacional 634, Nacional 640, Nacional 6 e A6. É hora de reclamar medidas urxentes e planificación. Moitas grazas. Ben, procedemos a votar o punto. Votos emitidos 25, unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Estupendo. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, é o punto 8º, moción do Grupo Provincial Popular para instar ao equipo de goberno da Deputación de Lugo a elaboración e posta en marcha dun plan provincial extraordinario de emerxencia e cooperación cos concellos para a recuperación de infraestructuras municipais afectadas polos recentes temporais. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta, dona María del Carmen López Moreno, dos señores deputados, dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, e do diputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias, señor secretario. Pasolle a palabra ao señor Demetrio Salgueiro. Gracias, señora presidenta. Bos días a todas e todos. Durante o mes de decembro, toda a provincia de Lugo ven sufrindo, dende o mes de decembro, unha sucesión de temporais con fortes choivas que tiveron un gran impacto en todo o territorio da provincia. A choiva continuada provocou grandes danos nas infraestructuras municipais, especialmente nas vías locais e camiños rurais, que son esenciais para a mobilidade da veciñanza, para o acceso a explotacións agrogandeiras, aos servicios básicos e a actividade económica no conxunto do territorio. Os concellos da provincia de Lugo, en moitos casos, con limitados recursos económicos e técnicos, atópanse en grandes dificultades para poder asumir en solitario os custos derivados da reparación dos danos ocasionados pola meteoroloxía. A conservación e mantemento das vías municipais resulta fundamental para garantir a seguridade viaria, para evitar o illamento dos núcleos rurais e asegurar ao mesmo tempo a prestación de servicios públicos esenciais. Nesta situación, a pesar de que os concellos dispoñen dunha cantidade asignada para o arranxo, reparación e mellora de vías municipais e de outras infraestructuras a través do Programa de Investimentos do Plan de Diputación de Cooperación cos concellos neste ano 2026, está claro que esta cantidade mostrase claramente insuficiente na maioría dos casos para poder levar a cabo as obras de emerxencia necesarias que deben acometer para restaurar a seguridade e funcionalidade destas infraestructuras tras os danos provocados polos temporais sufridos na provincia.
A Diputación de Lugo, no exercicio das súas competencias de cooperación e asistencia económica aos concellos recollidas na Lei 785 de bases de régimen local, debe actuar ante esta situación que consideramos excepcional, articulando mecanismos de apoio extraordinario que permitan dar unha resposta áxil, eficaz e equitativa ás necesidades dos concellos da provincia. Consideramos necesario e urxente, polos motivos expostos, que a Diputación de Lugo impulse e aprobe un plan provincial extraordinario de emerxencia, específico que contempla a disposición de achegas económicas directas para todos os concellos, distribuídas en base a criterios obxectivos, públicos e transparentes, tendo en conta o grado de afección das infraestructuras, a extensión da rede viaria municipal e o grado de dispersión da poboación. Este plan debe establecer un procedimento, ademais, áxil e simplificado para a tramitación e xustificación das axudas, co fin de poder contratar e executar de xeito rápido as obras que permitan restaurar a seguridade das infraestructuras. Propoñemos acordar, polo tanto, instar ao equipo de goberno da Diputación Provincial de Lugo a crear este Plan Provincial Extraordinario de Emerxencia e Cooperación cos concellos para a recuperación de infraestructuras municipais afectadas polos recentes temporais, dotando orzamentariamente cunha partida inicial alo menos de 5 millóns de euros, que inclúa unha línea de axudas directas e urxentes á reparación de infraestructuras danadas, a habilitación dun procedimento simplificado que garanta a axilidade na súa tramitación e a prestación de asistencia técnica provincial aos 67 concellos para a avaliación dos danos e a execución das actuacións necesarias. Moitas gracias. Xosé María Arias, su turno. Sí, bons días. Bueno, saludar a todo o mundo, pero sobre todo aos rapaces que espero que aprendan algo de todos e tamén se dediquen á política nun futuro, aunque, visto que asistimos a un goberno provincial do Partido Popular que, como sempre, representa a Xunta de Galicia que nunca asume unha das competencias que ten. Primeiro, nin declara a Galicia prioritaria nesto, cando está registrada esta moción. Non asumen competencia ninguna. Pois ben, traen vostedes unha moción aquí ao Pleno da Diputación que, bueno, non é máis co reflexo dun goberno galego ausente, como sempre. Cando algo pasa en Galicia, algo malo, por suposto. Foi Feijóo o que escapou para Madrid ca crise do cereal provocada pola guerra de Ucrania. E deixou as axudas aos gandeiros sin tramitar nin presupuestar. Eso sí, deixou ao señor Rueda, que tampouco fixo. Gracias ás axudas que Madrid destinou directamente aos gandeiros. Moitas axudas, con moitos millóns de euros. Hoxe ainda non chegaron as axudas da Xunta aos gandeiros. Gracias a esas boas axudas que recibimos de Madrid. Si ese goberno, gracias ao goberno ese, do malvado Sánchez, eu creo que vostedes soñan con el. Non pensan nin as cousas nin o que dicen. Veñen aquí a pedir o que non son capaces de facer desde a Xunta, que teñen as competencias. Cada administración ten as súas competencias. Nin siquiera declararon a Galicia como zona prioritaria destas cousas. Veñen aquí a pedir unha línea de axudas, rozan vostedes o ridículo. E a burla hacia os lucenses e hacia os galegos. Representan vostedes a un goberno ausente dos problemas do país, sen un plan industrial, sen unha ordenación do territorio, no agrario ou no forestal, e veñen a pedir cartos así sin máis, para os concellos polos daños dos temporais. Cantos cartos pon o goberno galego? Eu ainda non vin nada publicado. O que si volvín a ver, isto do Ministerio de Fomento, ante a súa ausencia, axudas para os concellos hasta un 50%, publicadas a semana pasada. Outra vez máis as ausencias. Vostedes dedícanse á foto, póñense na Nacional 540 a sacarse unha foto, igual que se fotografía a señora Candia, o señor Javier Arias e vostedes cos gandeiros, e despois van e traiciónanos no Parlamento. Non son coherentes nin co que fan nin co que votan. Menos mal que a semana pasada o señor Rueda, con Unións Agrarias, desautorizounos totalmente. E así están todos os días. Vayan vostedes, colóquense unha foto na carretera de Baleira a Baralla ou de Baleira a Meira,
que non está dañada polos temporales, xa estaba en outubro. Póñanse ali e saquen fotos ali donde queira. Pois miren, a Diputación de Lugo, co Plan de Diputación, con criterios obxectivos para os concellos, no que temos competencia para facelo, obxectivos para todos. Temos un plan único, un plan de Diputación con 20 millóns de euros para todos. Pero cada administración ten que asumir as súas competencias, cousa que non fai desde a Xunta de Galicia, cos temporais. Teno que facer Madrid. Vostedes non asumen competencia ninguna, en ningún aspecto, nin nos temporais, nin en nada. Están aquí toda a mañá, pois falando, levan 40 anos gobernando na Xunta. A donde nos levan neste camiño a este país? Teñen vostedes, mire, incoherencia. Decíame fai un momento, non só, mire, recaudan dos concellos cun imposto que lle chaman o canon da auga, ten a Xunta recaudado neste momento nun concello pequeno como o meu 200.000 euros. Aínda non nos devolveron un duro, que hai un convenio coa FEGAM para devolvernos ese diñeiro. E ven o señor Balado a decir que se gastou 200.000 euros na iglesia de Vilabade en Castroverde. Pero ustedes que isto, que é un cachondeo? Estes días saldrán as subvencións esas con nocturnidade e alevosía para concellos do PP, que hai que entrar ás 12 da noite para sacalas. Isto é un goberno democrático, pero, señor Balado, non nos tomen o pelo aos ciudadanos. Aos concellos, eu como político soporto todo, pero vostedes son un goberno que se burla dos galegos e das galegas. E veñen aquí a pedir cartos, como se a Diputación, con 4.000 kilómetros, a rede máis grande de España, para sostenela, veñen vostedes a pedir cartos polo tema dos temporais. Pero isto que é? Un cachondeo? Vostedes que se veñen a burlar dos galegos aquí, ó? Isto xa é un nova máis. Isto é que é un cachondeo. Eu non sei se burla, porque falta de vergoña quizá non se debe utilizar, pero eu creo que teñen pouca vergoña. Señor Arias, ten que ir finalizando. Si, termino no segundo turno. Señor Castro, o seu turno. Xosé María, pode acabar? Grazas, señora presidenta. Ben, comezamos o ano e comezamos ca ronda de mocións do Partido Popular, que son, bueno, non corta e pega porque modifican algo, pero o que veñen aquí é como se isto fora a máquina de facer os cartos. Porque se sumamos todas as peticións que fan ao largo do ano, pois teríamos que ter un orzamento de máis de 1.000 millóns de euros, seguramente, máis que multiplicalo por 10, porque vostedes piden. E é verdad que na moción foron a legislación xenérica e puxeron obviedades como que as competencias da Diputación é apoiar os concellos, e é o que fai. É o que fai con algunha distorsión, porque outros non fan o que teñen que facer. Porque igual de obligación é apoiar a Diputación os concellos, igual de obligación é a Xunta atender as persoas maiores se non o fai. Polo tanto, hai unha cantidade de recursos que por dignidade van a ese caso e é culpa da Xunta de Galiza. Pero, ademais, poñamos que vostedes non son sectarios e que realmente lles preocupa o estado das carreteras. É verdad que teñen unha doble vara de medir para as carreteras e para calquer ben. Se afecta a un ben gobernado por o Partido Popular, é culpa da meteoroloxía. Se afecta a calquer outro ben que non goberna o Partido Popular, é desleixo. Eso é curioso. E tamén é curioso que, home, por facela un pouco máis bonita, tamén podían decir que, evidentemente, un ano con tantas choivas como esta afecta as estradas, eso é unha evidencia, pero afectou tamén e moito as estradas da Diputación de Lugo, e tamén vai haber que facer un esforzo extraordinario. Pero para min sería, cando menos, un pouco aceptable se aquí propoñen, mire, eu fixen un cálculo así por riba, son de letras, pero fixen un cálculo por riba. Tendo en conta o orzamento da Xunta, tendo en conta a población que representamos, que debería ser un plus, vostedes aquí deberían propoñer 5 millóns para que poña a Diputación de Lugo e mínimo 90 millóns que poña a Xunta de Galiza. Pero vostedes gostelles moito falar do deputado do BNG no Parlamento do Estado español, pero teñen un montón de deputados no Parlamento galego, que ademais gobernan. Por que non lle piden á señora Candia que traiga 90 millóns de euros para os concellos de Lugo?
Claro, eso sería un pouco máis creíble. E o mellor, si donde gobernan vostedes aportan ese diñeiro, o mellor nos veamos obligados a tomar en consideración estas propostas. Pero vostedes non piden unha mellor financiación para os concellos, non lle piden á Xunta, piden por o bajini, pero en alto os alcaldes do PP non lle dicen á Xunta que aporte máis os concellos, tragan con todo o modelo da Xunta. Cando gobernan no Estado, tampouco lles importa a dispersión que falan agora que hai que ter en conta, porque o Estado tamén reparte os fondos sin ter en conta eso, agora e cando gobernan vostedes. Por lo tanto, esta moción é demagoxia pura. É demagoxia pura. As emerxencias climáticas tamén son competencia da Diputación de Lugo. E, ademais, si tanta prisa, decía o señor Ameijide, tanta prisa que teñen porque se vaya o señor Sánchez, vostedes van a entrar a gobernar con alguén que di que non hai cambio climático. Existen as emerxencias climáticas porque van poñer de vicepresidente a unha persoa que dice que non. Por lo tanto, a súa demagoxia é máxima. Porque eu non sei se temos que empezar o contador ahora este ano ou vale as outras mocións que levan representadas, pero nós non temos miles de millóns de euros como ten a Xunta de Orzamento. Nós temos o que temos e temos, con ese pouco que temos, cubrir as eivas que deixa a Xunta nesta provincia. Por lo tanto, é evidente que os concellos teñen problemas para manter as estradas, é evidente que non só este ano cas choivas. Eu son de Sarria, temos 52 parroquias, podolle dicir que se dedicamos durante 3 anos o orzamento total do concello só a vías, non estarían en perfectas condicións. Esa é a realidade de moitos concellos, de Sarria e de outros moitos. Por lo tanto, aquí o único que traen é demagoxe, como sempre, pois pedirlle a Diputación e a ver, e vostedes non facer nada. Señor Tomé. Gracias, presidenta. Renuncio ao turno. Señor Salgueiro. Moitas gracias. Bueno, é que hai palabras que me parecen de moi mal gusto. Realmente, o que vimos aprender hoxe aquí é que a Diputación non ten responsabilidade en absolutamente nada. Nin o que dice a propia lei, tampouco. Aquí, os diputados, tanto do PSOE como do BNG, é increíble que non sepan interpretar o que di a lei 785, que é moi claro, que di entre as competencias propias das diputacións provinciais, o artigo 36.1 di da citada norma sinala expresamente que no seu apartado A, a asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios, especialmente aos de menor capacidade económica e de xestión. E no apartado D, a cooperación no fomento do desenvolvemento económico, social e na planificación do territorio provincial. Para vostedes non ten nada. A única obligación que ten a Diputación Provincial de Lugo é facer convenios cos amigos. Cos amigos. E os demais non ver absolutamente nada. Ter abandonado a máis da metade da provincia e facer convenios cos concellos tanto do PSOE como do BNG. O ano pasado, 15 millóns de euros. Entre eles, algún para Castroverde, para arreglar camiños tamén. Porque ten máis dereitos Castroverde que o resto do concellos onde non goberna o PSOE. Ten máis dereitos. Botarelle a culpa á Xunta. A Xunta ten xa unhos programas iguais para todos os concellos. Ten un plan de camiños. Un plan de camiños que saleu fai pouquiño. Seguramente todos os concellos o solicitaron, en condicións iguais para todos, con unhas condicións totalmente transparentes. Este ano, 19 millóns de euros invirten nese plan, con criterios, como digo, iguais, non firmados un viernes nunha xunta de goberno na Diputación Provincial de Lugo para dar un convenio aos amigos. Di que parece unha burla aos concellos. Non, burla é o que fai esta Diputación cos concellos da provincia, deixando abandonados a todos, deixando abandonados á súa sorte. Ningún concello do PP tuvo un convenio, excepto o Concello de Viveiro, que foi para unha asociación. Ningún máis. Ningún máis. E veñen aquí botando culpas á Xunta. Bueno, é que me parece increíble. E di o señor Castro que como se a Diputación fora unha máquina de facer cartos. Claro que o é, pos de sempre. É unha máquina de facer cartos pos de sempre. Para que o seu Concello firme o día antes do nombramento da nova presidenta un convenio con un Concello do BNG de 1 millón de euros. Iso é para o que sirve a Diputación. Para comprar vontades. Para gastos correntes. Para gastos dos seus. Para gastos correntes. Para comprar autobuses, gasolineras. Para todo eso é para o que sirve a Diputación. Para vostedes.
Iso é a maneira de gobernar que ten o Partido Socialista e o BNG. Para pagar sobresueldos a alcaldes con fondos da Diputación. Iso é para que sirva a Diputación para vostedes. En cambio, para axudar aos concellos nunha situación de extrema gravedade como a que están vivindo, non, para iso non sirve. Só axudarán aos seus a través dun convenio un viernes. É o que van facer. Moitas gracias. Señor Castro. No, perdón, señor Arias. Sí, presidenta. Mire, señor voceiro do Partido Popular, renuncie vostede ao plan único, se non está, ao plan diputación, se non está moito de acordo. Mire, eu repítolle que cada administración está para asumir unhas competencias. Vostedes nin asumen a declaración de emergencia climática. É que non fan nin eso. Nin teñen un plan de axuda para os concellos desde a Xunta. Cal é o presupuesto da Diputación? Cal é o da Xunta de Galicia? Vostedes dentro de pouco van vir aquí a pedir que poñamos desde a Diputación médicos. Que non asumen vostedes. Ou mestres nos colexios. É que isto é demagogia pura. E vostedes, é que encima botanlle cara. Eu non sei como os ciudadanos non se dan conta das súas actuacións. Mire, implantan un canon da auga que todo o mundo que ten un recibo na auga o ten que ver de como recauda a Xunta de Galicia aos concellos. É superior o que recauda a Xunta cos servicios que dan, co que pagan os ciudadanos polo servicio que prestan os concellos. No meu concello adevedan 200.000 euros do canon da auga. Se damos unha volta pola provincia de Lugo, un imposto ilegal, anticonstitucional. Totalmente. Incluso, para levar ao xulgado. Recaudan vostedes, e que nos dan aos concellos? Este goberno, a través do plan Diputación, con criterios obxectivos a todos os concellos, asumimos competencias impropias como son as residencias que as teñen que asumir vostedes. Vostedes implántanos o canon da auga, un servicio de recaudación. Non nos pagan os concellos a parte que teñen que pagar do SAF, que nos está asfixiando a todos os concellos. E veñen vostedes aquí a pedir máis cartos a unha institución que ten o presuposto que ten que cuidar as súas carreteras, a rede máis grande do Estado. Nós non temos presuposto para iso. Esta é demagogia pura. É que vostedes, además, non é que nos tomen a cachondeo, vostedes rinse dos galegos, dun goberno ausente dos problemas que ten o país. Así lle vai este país. Así lle vai, gestionado por persoas que non creen nel, por persoas que, cando hai un problema, se ausentan del. Tanto en carreteras como na industria, como no agro, como no campo. Rinse dos gandeiros, colócanse tras da pancarta na muralla e logo falseanos e bótanos no Parlamento do Estado, en Madrid e no outro lado. E agora veñen aquí a pedir cartos a unha administración que asume máis responsabilidades das que ten, máis das que ten, que as ten que asumir a Xunta. A Diputación non é o lugar para vir. Se vostedes que teñen as competencias ni sequera declararon a emergencia climática, foi o Estado, e a única axuda que está publicada é esta. Outra vez Madrid, o malvado Sánchez salvando a Galicia e os galegos, como cando foi dos gandeiros. Vostedes non fan nada. Vostedes están aí para ocupar uns sillós e vailles ben, porque además non facendo nada, Señor a vostedes Arias, vailles ben sempre en política. ten que finalizar. Porque capacidade para facelo non teñen tampouco. Señor Castro, doulle a palabra. Grazas, señora presidenta. Ben, vostede mesmo na súa intervención viuselle o sectarismo, porque fala do plan de mellora de camiños da Xunta de Galicia, que, por certo, son fondos europeos, que é algo que sempre se lles olvida. Olvídaselles nas residencias, olvídaselles cando invirten en estradas. E para vostede ese é maravilloso. O sea, 19 millóns de euros para toda a Galiza é un plan maravilloso. É a solución dos concellos para manter as súas estradas. E pide a Diputación 5 millóns de euros. Pero eu fixenlle a conta. Para que fora un esforzo similar, tería que poñer a Xunta de Galiza 90 millóns de euros para a provincia de Lugo. E para vostedes é maravilloso un plan de 19 millóns de euros que hai un mes para solicitalo. Eso é a panacea e a solución para todos os concellos, que, por certo, non vin ninguna aportación extraordinaria, xa que foi un ano de tantas choivas e tantos problemas hubo nas vías municipais, non vin unha aportación extraordinaria da Xunta de Galiza. É o mismo plan de sempre. E esa é a solución. E ese é o esforzo que os deputados que gobernan en
en Santiago, electos por os veciños e veciñas da nosa provincia, ese esforzo que lle van pedir á Xunta de Galiza. Nada. Que reparta o diñeiro europeo para as vías dos concellos. Agora, a Diputación de Lugo, que saque a máquina dos cartos. Hoxe 5 millones para vías, outro está... Claro, é que a comparación non aguanta. Vostede fixo a conta de a canto toca para a provincia de Lugo 19 millóns de euros para todo o país. A nada. A nada. Canto lle toca ao seu concello no plan de melloras de camiños? Para cantos kilómetros lle dá o plan de melloras de camiños? Dígao claramente, a ver se iso lle soluciona o problema, porque, claro, poñer de exemplo ese plan e dicir que nós o facemos fatal é que reírse. É reírse e pensar que aquí non nos enteramos de nada. Pois mire, nós tamén sabemos facer as contas e sabemos o esforzo que fai cada administración. E esta fai un esforzo moitísimo máis grande co que fai a Xunta de Galiza. Polo tanto, a comparación non aguanta. E o que lles decía, se poñen aquí un aporte extraordinario de 90 millóns de euros por parte da Xunta de Galiza, pois o mellor era creíble que nos pediran a nós un esforzo. Pero que así simplemente queren branquear, dicindo que a Xunta o fai moi ben, sin aportar nada, e pasarlle a tostada de todos os problemas deste país a Diputación de Lugo. E iso, pois non cola. Poden seguir así, pero non lles vai colar. Turno de peche, señor Salgueiro. Moitas gracias. Ten razón vostede que é de letras, Os 35 millóns de euros en convenios a dedo nos 2 últimos anos non sabe que son 35 millóns de euros. Aí non ve os números, veos no plan de camiños da Xunta. Non ve o que se firma todos os venres nesta Diputación, avalado por vostede mesmo. Convenios para os mesmos. Convenios para os mesmos, para o PSOE e para o BNG. Mentres, concellos do PP, nada, 0 euros. Pero ben, seguirá o sectarismo nesta Diputación, polo que parece ver, o cambio de presidencia non sentou ben, pensamos que habería un cambio, que habería outra maneira de facer política, pero vemos que seguimos na mesma liña. Seguirán os cartos da Diputación indo aos de sempre, aos de sempre. O Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia é un dos principais recursos que ten o Concello. Debería saber, vostede non, pero o alcalde de Castroverde debería sabelo, que é un dos principais recursos que se asignan de forma totalmente transparente en todos os concellos. E todas as subvencións da Xunta de Galicia asígnanse de forma igualitaria para todos os concellos, todos poden concurrir. Moitas gracias. Procedemos a votar o punto. Madre mía. Votos emitidos 25. Votos a favor 12 e votos en contra 13. Non é favorable esta moción. Ben, pasamos ao punto número 9. Moción do Grupo Provincial Popular para rexeitar a decisión do Goberno Central de presentar recurso de inconstitucionalidade para paralizar o Plan de Axilización de Dependencia e da Discapacidade da Xunta de Galicia. Señor secretario, dictamen. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta, dona María del Carmen López Moreno, dos señores deputados e diputadas, dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora deputada dona Irea Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Vale, estamos recibindo unha emenda de Engádega. Se les parece, votamos cando teñamos todos. Bueno, vale. Paso a palabra por si a aceptan ou non, señora Meijide. Vale. Esperaremos casi a que a defendan para decir se aceptamos ou non, se lle parece ben, presidenta. Se traemos a este pleno unha moción, creo que técnica, sobre competencias, diría, xa non tanto política, sino casi técnica, sobre as competencias e sobre a inmiscuirse dentro do Goberno do Estado nas competencias autonómicas. O
Hoxe denunciamos un ataque directo do Goberno de Sánchez aos galegos e aos solicitantes da dependencia e discapacidade na nosa comunidade autónoma. E hoxe traemos tamén unha oportunidade de ouro a este Goberno provincial, a esta Presidenta, a este Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego de que demostren coherencia e lealdade hacia os galegos, de que lle pidan a Sánchez que pare de poñer a trancos e paus nas rodas as políticas sociais da Xunta de Galicia. Pero estamos expectantes a ver que van a facer tanto a Presidenta como estes partidos políticos. Temos a fronte da nós na Moncloa o goberno máis antigalego da historia da democracia. E non o digo por un titular fácil, senón por unha realidade. Sánchez está constantemente tomando decisións que amosan unha hostilidade clara hacia a nosa comunidade autónoma. Elevar ao Tribunal Constitucional a Lei 5/24 de medidas fiscais e administrativas da Xunta é un exemplo moi claro delo. Este recurso de inconstitucionalidade presentado polo goberno de Sánchez o que fai unha política de castigo á nosa comunidade autónoma, un ataque frontal ao autogoberno, ás nosas competencias autonómicas e, ademais, só se explica polo afán de recaudación e polo afán de poñer a trancos os avances de Galicia. Impídenos a Xunta de Galicia aplicar un modelo, e impídenos aos galegos aplicar un modelo que o propio goberno central está intentando aplicar ou quere copiar na súa lei, que, por certo, non dá sacado a nivel nacional por a debilidade parlamentaria que ten no Parlamento ou no Congreso dos Diputados. Un modelo que copiaron tamén outras comunidades autónomas, como é a Balear ou Cantabria. Un modelo no que se recoñece de xeito automático a discapacidade cando se solicita ou cando se lle concede a dependencia a unha persoa. E que isto xera un adelanto, unha axilización de trámites moi importante na administración. E como Sánchez non é capaz de sacar esa medida adiante porque non ten maioría no Congreso e os seus socios o traicionan, quere que tampouco apoidan implementar as comunidades autónomas que por competencias si as poden aplicar. Este plan da Xunta de Galicia funciona. Nun ano, en tan solo un ano que estivo en funcionamento, porque agora está paralizado por ese recurso de inconstitucionalidade de Sánchez, reducíronse os tempos de espera en 2 meses, mentres no resto de España se incrementaban. Falo da dependencia. Resolvéronse 86.319 expedientes, moitos máis co ano pasado. Case 94.000 galegos reciben xa hoxe unha prestación ou servizo vinculado á dependencia. A intención ou o proxecto que se chegue a máis de 100.000 a curto prazo. E gracias ao plan da Xunta de Galicia tamén 12.600 galegos viron recoñecida de forma simultánea a discapacidade e a dependencia. Pero por que recorren? Por que o Partido Socialista recurre isto ao Tribunal Constitucional? Pois, primeiro, por bloquear este proxecto que estaba funcionando ben para os galegos. Segundo, por cartos. Porque eses 12.600 galegos que viron automáticamente recoñecida a discapacidade coa dependencia implicou unha perda de ingresos brutal para o ingreso e iso non, para o Estado, e iso non o quere admitir Madrid. Eses 12.600 galegos, cando se lle recoñecen unha discapacidade, teñen dereito a acceder a beneficios fiscais, reducións no IRPF, contar cun IBE reducido ou exencións nos impostos de circulación, entre outros beneficios. E aí están os 114 millóns de euros que baixou de ingresos o Estado e que non pensa permitir Pedro Sánchez. Eso é o que lle preocupa a Pedro Sánchez, os cartos. Porque non busca protexer a Constitución, o que busca é inmiscuirse nas competencias propias da autonomía galega para intentar arañar 114 millóns de euros do bolsillo dos dependentes e das persoas con discapacidade na nosa comunidade autónoma. Esa é a realidade, que o goberno máis antigalego da historia sigue sendo o goberno que máis está atracando o bolsillo dos españois e moi concretamente dos galegos. E esa presión fiscal é a que xustifica esta decisión. E non só está atacando os bolsillos dos galegos desde este lado, sino que tamén siguen incumplindo esa obriga legal de financiar o 50% da dependencia, que foi reducindo, ademais, progresivamente e porcentualmente cada ano esa colaboración. No ano 2023 sufragaba o 40%, cando a obriga legal era o 50%, no 2024 o 34%, e no 2025 seguiu baixando todavía máis. Ollo, 2.900 millóns de euros que nos deben aos galegos pola dependencia tamén. Por certo, 2.900 millóns de euros que non lles deben a País Vasco porque ali sí que cumplen co 50% do custe. Señor Rivera. Sí, boas tardes xa. Claro, o conto depende quen llo conte. Claro, isto efectivamente é un debate competencial,
é un debate no que eu non vou a defender o goberno de Estado, vou a defender o Estado de Dereito, é un debate sobre Constitución, é un debate sobre separación de poderes, é un debate sobre o principio de xerarquía normativa, que supoño que para os alumnos que nos están vendo lles ven moi ben. Decía vostede abertamente que o goberno de Estado pois de alguna maneira se está inmiscuindo en competencias da comunidade autónoma. No, señora Meijide, no. Isto non funciona así, é un principio de xerarquía normativa. Unha lei autonómica non pode colusionar directamente cas leis de carácter estatal. Iso é de primeiro, de primeiro. Non engaño os rapaces que despois van á clase e pensan cousas que non son. Mire, voulles explicar esta historia tamén, porque me parece bastante indignante. Eu xa cando vin que o presentaban a bombo en platillo, que iban a presentar mocións en todos os plenos, en todas as diputacións, xa dixen, aquí hai gato encerrado. Porque isto lelo, les a moción do Partido Popular, e dices, bueno, pois ao millor ten sentido, pero empezas a rascar, falas con profesionais do sector, falas con xente que está afectada, falas con familia, e non deixa de ser indignante o que vostedes tratan de ocultar aquí. E vouno explicar con calma, que me quedan 3 minutos. Miren, Galicia leva 2 décadas de maiorías absolutas do Partido Popular. Nesto estaremos de acordo, non será tamén unha invención, non? E, mentres tanto, a política social, na dependencia e na discapacidade, ten uns atrasos inaceptables. Falaba vostede dunha cifra, 12.626 persoas que se beneficiarían desta medida. Claro, o problema é que hai que preguntarse por que temos 12.626 persoas nesta situación, señora Meijide. Por que temos esas persoas nesa situación? Pois porque levan anos dunha política social nefasta. E vostedes, as sabendas, que é o que me parece máis grave, o legislador autonómico redacta unha lei de acompañamento completamente contraria ao que está establecido na lei estatal. E iso é inconstitucional. E vostedes, que presumen tanto de constitucionalistas, deberían sabelo. Vostedes tiñan un problema que se chamaban persoas dependentes e persoas con discapacidade. 12.626, con nomes e apelidos, con familias detrás. En lugar de buscar unha solución que se traduce, teñen competencias para elo, tradúcese nos orzamentos, en priorizar as familias, a xente que necesita, con recursos, con medios, non esmagando o traballo das traballadoras sociais, que son as que teñen que valorar, tiñan moitísimos expedientes atrasados, din, ollo o dato, vamos homologar automáticamente os grados de discapacidade en función do grado de dependencia que xa teñan as persoas. Por qué? Claro, eso calquera persona que este no sector lle diría unha locura. Como non vou a valorar a unha persoa e o seu grado de discapacidade ou o seu grado de dependencia? Homologo automáticamente e ala, se acabou o problema. E como as sabendas sabían que se iba a presentar un recurso de inconstitucionalidade, porque hai unha cousa que se chama o Estado de Dereito, o Estado de Dereito, cando unha lei autonómica se inmiscúe en competencias estatais, como este caso, e pode ter e sentar un precedente a todo o territorio nacional, pois evidentemente isto non é un ataque a Galicia, é sentido común e aplicación da normativa vixente, da Constitución española da que vostedes presumen, eso sí, cando foi de aprobala, estuveronse algúns dos seus deputados. Entón, poñámonos en antecedentes, en contexto desta situación. Quixeron barrer dun plumazo un problema acumulado de 20 anos de historia, de política social nefasta, tiñan un marrón, entón din, as sabendas, volvo a repetir, que me parece moi grave que un legislador entre no seu xogo e diga vamos a mandar esta lei a Madrid porque sabemos que total nos van a plantexar un recurso de inconstitucionalidade porque é manifestamente inconstitucional. Non se poden cambiar e homologar os grados de dependencia e discapacidade aleatoriamente, sin contar que ninguén. Para eso están os profesionais, que son os valores, os que valoran os casos concretos. Para vostedes, as persoas son números, quedou patente ao largo deste pleno e ao largo do tempo que están vostedes aquí. E as persoas non son números, son casos individuais, con casuísticas específicas, que teñen que valorar profesionais. E o problema onde está? Que nin profesionais, nin recursos, nin priorización da política social nos seus orzamentos. É que buscan o atallo legal, la culpa de Pedro Sánchez, porque plantea un recurso inconstitucional. No, a culpa é súa por incompetentes. Esa é a realidade. Gracias. Señor García. Moitas grazas, señora presidenta. A moción que trae hoxe aquí o Partido Popular é outro exemplo de funambulismo e equilibrismo político.
tratan de esconder a súa manifesta incompetencia e neglixente xestión en materia de dependencia e política social detrás da estrategia de confrontación total e absoluta co goberno do Estado español de Pedro Sánchez. O único que perseguen é buscar o titular do mal que nos trata Sánchez para esconder a cabeza debaixo da ala e eludir as súas responsabilidades de xestión nas materias e competencias que a Xunta de Galicia ten atribuídas dentro do marco do Estatuto de Autonomía. Veñen aquí a dar leccións de autogoberno. E miren, dende o 2008 ata a actualidade, case 20 anos de goberno do Partido Popular en Galiza e só foron capaces de conseguir unha soa competencia estatal para o noso país. Así que, leccións de nacionalismo e defensa dos intereses do país, as xustas. Sen ir máis lonxe, no pasado mes de outubro de 2025 votaron en contra da iniciativa do BNG para convocar a Comisión Mixta Xunta de Galiza, Estado Español, que permitise reforzar e ampliar o autogoberno avanzando no traspaso de máis de 40 competencias. Nomeadamente, as máis importantes que rexeitaron foron a xestión do ingreso mínimo vital, a xestión do tráfico, as autoestradas AP9 e AP53, a xestión directa de portos separadores, a inspección de traballo, a meteoroloxía e os centros de investigación con sede no noso país. Despois, os do non somos nós. Iso sí. Esta iniciativa de falsa bandeira que hoxe defenden aquí está rodeada dunha cerimonia de distracción na que pretenden que afastemos a mirada sobre as cifras reais da súa xestión e que abordaremos na segunda intervención. O Partido Popular de Rueda non ten ningunha credibilidade en canto á xestión de dependencia e política social. Queren facerse pasar por autonomistas e son, de largo, o partido máis reaccionario e recentralista de todos canto tivo a Xunta de Galiza ata a actualidade. Un Partido Popular que se debe aos intereses particulares do seu xefe Feijóo en Madrid e custe o que custe con tal de priorizar o seu afán de poder a calquera prezo. Vir aquí ao pleno do ente provincial presumir de defensores do autogoberno parece canto menos unha broma pesada ou de mal gusto. Ou ben que nos teñen cada vez máis medo, porque saben que o BNG é o único partido con mans libres para defender os lexítimos intereses de Galiza sen deberse ás directrices que lle marcan dende a capital do Estado. E que dicían vostedes cando era o goberno de Mariano Rajoy o que levaba ao Tribunal Constitucional normas aprobadas polo Parlamento galego? Que dicía o Partido Popular? Pois a chantar e aplaudir, porque realmente isto non é unha defensa do autogoberno galego. Isto é utilizar o goberno galego para facer oposición ao goberno estatal. Nós non imos, dende logo, con esta iniciativa, avalarlles todos os cambios regresivos e abusivos que impuxeron na normativa de dependencia e discapacidade que hoxe traen a este pleno provincial. Cambios que pretenden que agora os legitimemos e os aprobemos cando xa os rexeitamos no seu día. Non podemos avalar algo que denunciaron e criticaron os propios profesionais da dependencia, como, por exemplo, o Colexio de Terapia Ocupacional ou de Traballo Social, que denunciaron que estes cambios automáticos que introduciu o Partido Popular de equiparación automática entre o grado de discapacidade e de dependencia era absolutamente regresivo, igual que todos os parches normativos. En total foron 15 artigos e 3 disposicións adicionais, nada máis e nada menos dunha atacada na Lei de Servizos Sociais. Non imos ser cómplices da súa inoperancia política nin estrategia de desgaste para acadar o poder do goberno estatal a calquera costa, mesmo en contra dos intereses lexítimos do pobo galego. Moitas grazas. Señor Tomé. Súmome á intervención do voceiro do Grupo Socialista. Señor Ameijide. Señor Arias, a verdade... García, perdón. Señor García, a verdade que non entendo a súa intervención. Está dicindo que non vai apoiar de ninguna maneira esta proposta, pero presentan unha emenda de engádega para, entendo, votar a favor. Non entendo moi ben o tono da súa proposta. É complicada de entender, porque soplar e sorber é moi difícil nunha intervención. Pero moi complicado, verdade? É verdade, a primeira vez que vexo unha intervención na que pon a parir a proposta, a cal lle quere engadir un punto e despois votala a favor. É verdade? Pero se a engádega non modifica nada do acordo. É dicir, acaba de criticar todos os puntos da moción de forma férrea e se añadimos o seu, que ven a manter todos os anteriores, engadindo este, votaría a favor. Pero ve como son incoherentes e non son capaces de contar unha verdade, nin queren. Pero é que nin querendo. É que increíble, é que unha cousa que o Bloque Nacionalista Galego hoxe se nega a defender o autogoberno de Galicia é de verdade é que o que me quedaba xa por ver.
que o Goberno do Estado presente un recurso de inconstitucionalidade en materia de dependencia cando o señor García acaba de recoñecer que está no Estatuto da Autonomía, que nos ataquen a autonomía de Galicia, que o Bloque Nacionalista Galego prefira poñerse do lado de Sánchez, eu, de verdad, que me queda xa poucas cousas por ver neste salón de plenos. Igual que presentar unha emenda de adición mentres critica esa moción que estás apoiando. Eu, de verdade, que isto é unha cousa que cada día me sorprende máis. Señor Rivera, por certo, todo isto que estamos pedindo, como pago dos 2.900 millóns de euros pola dependencia, vai tamén no seu acordo de goberno co PSOE. Por certo, o cheque en blanco que lle firmaron, pero que non lle cumpliron. Só yo recordo, para ver se lle quere decir algo a señora Pontón, que cando firma un acordo que se asegure de que ello cumplen. Miren, señor Rivera, en que artigo da Constitución, acaba de citar a Constitución 450 veces, en que artigo da Constitución di que a autonomía galega non é poder regular a dependencia e a discapacidade. Como diga na Constitución, é que eu non sei en que artigo o encontrou vostede. Nin vostede, nin o señor Sánchez. Pero non pasa nada, ahora falaremos do resto de recursos de inconstitucionalidade. Señor Rivera, o que se está facendo aquí non intente tergiversar, nin enredar. Unha persona que solicita a dependencia, evidentemente porque ten problemas de saúde e problemas de mobilidade e outra serie de problemas, que evidentemente en todos os casos, cando se concede unha dependencia, esa persoa xa é ou vai a ser tamén calificada ou vai a ter declarada unha discapacidade. En todos. Que fixo a Xunta de Galicia? Decir, oiga, eu en canto lle dé a dependencia, simultaneamente voulle a dar a discapacidade, para non obligarlle a ir a un novo tribunal médico, para non obligarlle a presentar unha nova documentación, para non obligarlle a esperar outros meses máis de tramitación. Ollo, para que poida, dende o minuto cero, acollerse os beneficios fiscais aos que se podería acoller. E todo isto é o que impide o goberno de Sánchez en Madrid. Impide esa agilización administrativa que se estaba conseguindo na Xunta de Galicia e que vostedes, dende o Partido Socialista, queren paralizar, e, polo visto, o Bloque Nacionalista Galego, bueno, pois como non sei moi ben nin o que propoñen, nin o que dicen, nin o que queren, evidentemente esta emenda entendo xa que non hai nin que aceptala, porque se vostede mesmo non a defende, é que a verdade é que isto é increíble, isto é inaudito. Non vin unha cousa ao paso como desta moción. Señor Rivera. Pois para non ver unha cousa ao caso como esta moción, a moción é súa. Digo eu que algo terá que decir. Pois mire, na Constitución, como hai xente véndonos, e vostede sempre fai esa tendencia de soltar as cousas e, ala, xa está. Hai unha cousa que se chama o principio de xerarquía normativa, que é o artigo 9.3 desa Constitución a que vostedes tanto alaban. E di que unha norma de rango inferior non pode contradecir a unha norma de rango superior, que é o que están facendo vostedes. Básicamente, sí, iso, señor Balado, eu sou que é abogado. É así, é moi fácil, señor Balado. Constitución española, moi fácil. É porque se presenta un recurso de constitucionalidade? Pois é outra cousa, que é a separación de poderes. O señor Sánchez non paraliza a aplicación da norma, non confunda xente. Presenta un recurso que non paraliza o Tribunal Constitucional. No, señor Balado, de principio de derecho, É dicir, paraliza, non o admite o Tribunal Constitucional porque ve visos de posible inconstitucionalidade desa norma. Porque non se pode regular como nos dé la gana. Vou dicirlles outra cousa. Tribunal Constitucional que a vostedes aplaudían cas orellas cando lles admitiu parcialmente a lei do litoral. Amigo, aí non invadía, aí todos aplaudían. Viva a autonomía gallega. Non, isto non funciona así. Afortunadamente hai un Estado de Dereito, hai unha separación de poderes e hai unha defensa dos intereses xerais, por riba dos intereses particulares do señor Rueda, do Partido Popular, que é o que está pasando, que aquí hai intereses particulares. Claro, non fixeron ben o seu traballo, que é o que está no fondo desta cuestión. Encontráronse cun problemón en riba da mesa, e non digo problemón, que ao final hai que asilizar a dependencia e a discapacidade. Por suposto, ninguén di o contrario. Pero tiñan 12.000 personas sin valorar. 12.000. E todo eso que pretenden vostedes desa homologación automática xenera responsabilidades fiscais que hai que regular dunha maneira ordenada. E esas persoas non se poden homologar automática, que, por certo, tamén hai que decilo, mucho bububú, pero a hora da verdade, vostedes mesmos recoñecen que ese recoñecemento que vostedes xa o fixeron desas 12.000 persoas non ten carácter retroactivo. É dicir, tiraron pa diante igual, con Constitución, sin Constitución, deulles igual.
tragaron con 12.000 personas valoradas automáticamente e din vostedes na súa nota de prensa, que vin, que non terá carácter retroactivo por máis que digan os tributalles igual. Non, a política non está por encima das normas. As normas están para cumplirse. E o que manifestan vostedes con esta moción, que tiñan un problema, vamos a definir unha estrategia política para tapar as nosas vergoñas, que é o que fan 12.600 personas pola porta de atrás. Eso non se pode facer así. Por eso o Constitucional admitiu ese recurso. Nada máis. Moitas gracias. Señor García. Ben, non se poña nervioso, señor Amejide, que se lle nota moi nervioso. Mire, nesta segunda intervención, como xa indiquei anteriormente, pretendía mencionar e evidenciar algunha cifra moi clarificadora da xestión do Partido Popular en materia de dependencia e de discapacidade. Dende o ano 2017 ao 2025, faleceron máis de 7.000 persoas recoñecidas mentre se agardaban por unha valoración de dependencia. A media de agarda na actualidade case alcanza os 400 días de media, máis do dobre do que marca a propia lei. Galiza é a cuarta comunidade autónoma pola cola en agarda pola dependencia. Fai xusto un ano, a lista de agarda era de 2.874 persoas en lista de agarda, pendentes do grado ou coa axuda recoñecida. Ao longo desta legislatura, Rueda prometeu a creación de 24 residencias públicas. Ata agora, ningunha se executou. Póñase nervioso co señor Rueda. O PP está a desmantelar a dependencia como servicio público, aplicando unha política asistencialista e privatizadora que precariza os cuidados, os individualiza e os devolve aos fogares e, sobre todo, ás mulleres. O Partido Popular está desmantelando o servicio público e profesional para sustituílo polo benestar social ou a privatización, devolvendo os cuidados ás mulleres, que representan o 82% das cuidadoras, e engordando o negocio privado coas necesidades da xente. Entre xaneiro e setembro de 2025, o Servizo de Axuda no Fogar perdeu 3.432 usuarios e os centros de día outros 991, mentres que as prestacións sociais aumentaron en máis de 10.400. Estamos a falar de prestacións asistenciais que non chegan aos 400 euros, menos da metade do salario mínimo, e non garanten dereitos. O Partido Popular non garante a liberdade de elección. Que clase de liberdade é esa que tes que elixir entre uns míseros 400 euros ou unha lista de espera? O colapso do SAF empuxa a unha falta de opcións reais para as familias. O Goberno de Rueda recortou 17 millóns de euros do orzamento do SAF en só 2 meses. 5 millóns en maio e 12 millóns en xuño de 2025, o que coloca o servizo ao bordo do colapso por falta de financiamento, tal e como denunciaron numerosos concellos e que obrigou a unha posición de presión por parte da FEGAM. Por primeira vez, en Galiza, hai máis persoas dependentes que pagan residencias privadas que prazas públicas ou concertadas. Iso é para poñerse nervioso. Máis de 7.700 persoas reciben o bono de detención residencial, unha subvención de entre 361 e 420 euros ao mes para cubrir prazas privadas cuyo coste medio supera os 2.000 euros ao mes. En contraposición a este modelo, dende o BNG abogamos por unha forte rede pública de servizos sociais á par da sanidade ou educación. O Goberno de Rueda debe decidir se quere seguir desmantelando o sistema ou se quere comprometerse coa salvagarda dos dereitos das persoas maiores e dependentes de Galiza. Digan se van a aceptar a emenda ou non. Moitas gracias. Señora Meijide, turno de peche. Pedía yo, señor Rivera, que me citara o artigo da Constitución, onde decía que isto era inconstitucional, pero vou citar o artigo 148 que regula as competencias das comunidades autónomas, que no punto 20 dese artigo pon asistencia social e no 21 sanidade e higiene, é dicir, que a competencia é autonómica. E o PSOE intenta inmiscuirse. Cando hai un bloque nacionalista galego que se dan por nacionalistas e non queren defender a autonomía propia do goberno galego e dos galegos, pois a verdade é que ante un PSOE que ataca a autonomía e unos nacionalistas que van ou que se alían co PSOE, pois miren, pouco que decir. Perderon no Tribunal Constitucional cando se intentaron inmiscuir nas competencias do litoral, dentro do Partido Socialista. Perderon cando intentaron paralizar a Lei de Sanidade. Perderon cando intentaron paralizar moitas outras medidas e perderán agora no Constitucional outra vez cando sexa a Lei de Dependencia. Igual que perderon tamén a sentencia de Traxa, que falaremos a continuación dentro de un momento no Tribunal Supremo.
usan a lei para intentar dilatar os plazos, para facer dano aos galegos e para facer dano aos dependentes e as persoas con discapacidade. Eso é usar a xustiza Señora para facer Meijide, dano. vai finalizando. Moitas gracias, Presidenta. Procedemos á votación do punto, por favor. No. Bueno, era evidente que non aceptaron a emenda. Votos emitidos 25, votos a favor 12, votos en contra 13, non prospera esta moción. Ben, pasamos á parte de control e fiscalización. O punto número 10 é a dación de contas das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de xaneiro de 2026. Punto número 11 é a dación de conta da resolución da Presidencia sobre a adscripción vogal integrante de Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas. Punto número 12, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno de data 30 de xaneiro do 26 relativa á modificación, sustitución de investimentos incluídos no Plan Diputación 2025 do Concello de Samos, do que se adxunta certificación do aumentado acordo sen afectar a achega total que efectúa a Deputación. Punto número 13 é a dación de conta do acordo de Xunta de Goberno de data 30 de xaneiro do 26 relativa á modificación, sustitución de investimentos incluídos no Plan Deputación 25 do Concello de Abadín, do que se adxunta certificación do aumentado acordo sen afectar a achega total que efectúa a Diputación. A punto número 14 é a dación de conta do informe dos meses de outubro, novembro e decembro do 25 relativo ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635 do ano 14 da Deputación de Lugo e do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. O punto número 15 é a dación de conta do informe do cuarto trimestre do 25 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15 do 2010. Ben, como ben sabedes, traemos hoxe aquí unha moción de urxencia. A urxencia nace de escoitar e de actuar. Sabedes que hoxe temos aquí na plaza máis de 100 efectivos do GES. Entón, pasolles a palabra ao señor Meijide e ao señor Tomé para despois proceder á votación da urxencia. Non entendo. Considero que con isto justificou a urxencia do debate. Perfecto, só unha puntualización. Non deberían ir antes rogos e preguntas da moción de urxencia? Non, sin problema ningún, vale. Non, por a nosa banda, ningún tipo de problema por aceptar a urxencia desta moción. Gracias, señor Tomé. Sin ningún problema. Ben, pois pasamos a palabra a señora García Porto. Votamos, sí. A urxencia, sí, votamos a urxencia. Sí. Votamos a man alzada. Unanimidade. Agora sí procedemos á defensa do punto. Pola nosa parte, dona Pilar García. Moi ben, moitas gracias de novo, señora presidenta. Hoxe traemos unha moción que non vai de confrontación estéril, vai de responsabilidade institucional e tamén de respeto aos traballadores e traballadoras dos grupos de emerxencia supramunicipais. Na actualidade, na provincia de Lugo, contamos con 5 GES en funcionamento: Friola, Pontenova, Quiroga, Folgoso e Monterroso, e son profesionais que desenvolven unha labor esencial nun territorio como o noso, marcado pola dispersión poboacional, o envellecemento e as dificultades de acceso en moitas zonas rurais. Por iso os GES son unha peza fundamental do sistema de emerxencias de Galicia e compre dicilo con claridade. Son unha peza
fundamental no sistema de emerxencias de Galicia. A día de hoxe existe un protocolo de financiamento asinado entre a Xunta, as 4 diputacións provinciais e a FEGAN, que está vixente ata o remate do 2027, que garante a estabilidade económica do servicio. Tamén é importante dicilo, porque despexa calquera dúbida sobre a viabilidade financiera con carácter inmediato deste modelo. Agora ben, tamén é certo que nos últimos anos houbo concellos na provincia que renunciaron a asumir os GES e temos que ser honestos. Moitas desas decisións estiveron vinculadas ás implicacións laborais e administrativas que supón para un concello, especialmente cando é de pequeno tamaño, xestionar persoal con estas características. Ese non é un debate menor, é un debate estructural que require serenidade e revisión técnica dentro da Comisión de Seguimento. Precisamente por ese motivo propoñemos que se convoque a Comisión de Seguimento. Pero hai ademais unha situación que non pode tratarse como calquera outra. É o caso dos GES de Cervo, porque é diferente. En Cervo, a decisión de prescindir do servizo foi unilateral por parte da alcaldesa, pese a contar coa mesma financiación garantizada que o resto dos concellos. Non estamos ante un problema de financiamento, non estamos ante un modelo extinguido, estamos ante unha decisión política concreta. E esa decisión deixa a comarca da Mariña nunha merma na capacidade de resposta ante as emerxencias e nos cremos que, cando menos, esta situación merece unha reflexión e, despois de escoitar aos profesionais dos GES, pois aínda máis. Non se trata de sinalar por sinalar, trátase de analizar as condicións para a súa reapertura, porque ademais estamos ante unha situación, como dixen, singular, xa que os efectivos continúan vinculados ao Concello, tal e como recollemos na propia moción. Polo tanto, non falamos dunha reconstrucción dende cero, senón dunha recuperación posible. Dende o Grupo Socialista queremos trasladar unha mensaxe clara aos traballadores e traballadoras dos GES. Coñecemos a súa profesionalidade, coñecemos a súa entrega, somos conscientes de que o modelo necesita melloras e sabemos que a estabilidade laboral é unha preocupación real. Por iso, nesta moción, que non é contra ninguén, senón a favor de algo, a favor de mellorar a coordinación, a favor de revisar o funcionamento, a favor de garantir cobertura efectiva e a favor de dar seguridade aos profesionais, pedimos que se convoque a Comisión de Seguimento, pedimos que se aborde especificamente o peche do GES de Cervo polas súas singularidades e pedimos que se garanta un servicio eficaz adaptado ás necesidades reais do territorio. Se algo nos caracteriza como institución, a Deputación, é o compromiso co equilibrio territorial, a escoita activa ás necesidades de profesionais como é agora mesmo os GES, por iso acudiron a esta institución para trasladar as súas opinións e non podemos permitir que as zonas rurais ou as zonas costeiras queden en peor posición en materia de emerxencias. Reitero, o financiamento a día de hoxe garantido ata 2027 con un modelo que pode ser perfeccionado e o caso de Cervo é revisable. Polo tanto, con responsabilidade institucional e coa man tendida traemos esta moción ao Pleno, porque aquí non se trata de gañar ou perder un debate político, trátase de garantir que cando haxa unha emerxencia poida haber resposta. Gracias. Gracias, señor García. Gracias, señora presidenta. Quero comezar a miña intervención reiterando o apoio do Grupo Provincial do BNG na provincia de Lugo á xusta e lexítima reivindicación que ten lugar hoxe na entrada das dependencias da Deputación. Os grupos de emerxencia supramunicipais atravesan situacións complicadas en case todo o país e tamén na provincia de Lugo, onde sufriron moitas dificultades nos últimos anos e algúns deixaron de funcionar, o que supón unha merma e un grave problema en materia de seguridade para toda a veciñanza. Os GES constitúen un servizo público esencial para garantir a atención de emerxencias, a protección civil e a seguridade, especialmente en territorios rurais con alta dispersión poboacional como son os da nosa provincia. Os seus traballadores e traballadoras desenvolven a súa labor en condicións de especial perigosidade e exigencia física, acudindo a incendios, accidentes, rescates e todo tipo de emerxencias, moitas veces como primeiro recurso disponible no territorio. A súa dedicación e profesionalidade son imprescindibles para a seguridade das veciñas e veciños da nosa provincia.
Hoxe imos falar do GES de Cervo, que actualmente está pechado. Esta situación de peche indefinido do GES de Cervo é unha situación moi preocupante para nós polos motivos que se expoñen no inicio desta moción, xa que está privando dun servicio importantísimo en materia de seguridade aos concellos de Cervo, Xove, O Valadouro, Alfoz, Foz, Burela, que son os que cubre este GES e tamén de apoio a outros concellos que fan as súas intervencións. Son, se non me equivoco, actualmente 12 profesionais preparados e cualificados os que a día de hoxe non poden realizar un traballo tan necesario para a comarca. Concellos que suman máis de 30.000 habitantes e a maioría deles cunha importante actividade económica, pesqueira e industrial. E en dous deles está situada a principal industria da zona, a factoría de aluminio de Alcoa, ubicada nos concellos de Cervo e Xove, cuyo alcalde deste último concello é membro da corporación. En máis dunha ocasión, o BNG ten levado este debate ao Parlamento de Galicia instando a Xunta a asumir de xeito directo e integrado a xestión de financiamento deste importante servizo, evitando así cargar máis e máis competencias aos concellos. Polo tanto, solicitamos coa diligencia oportuna que se inste a todas as administracións competentes a convocar a Comisión de Seguimento do Convenio dos GES na provincia de Lugo co fin de avaliar o funcionamento do actual servizo. Ao mesmo tempo que solicitamos, no marco desta comisión, que se aborde de xeito específico o peche do GES de Cervo, definindo as medidas necesarias para proceder á súa reapertura e garantir deste xeito a cobertura efectiva da comarca da Mariña. Nin un só día máis debería estar pechado o GES de Cervo. Moitas grazas. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Efectivamente, coincido coa voceira do Partido Socialista que dicía que isto vai de responsabilidade, vai de cumprir a lei, vai de cumprir competencias e vai de tomar decisións. E hai que iniciar tamén tomando unha reflexión da importancia dos GES, da importancia dos bombeiros comarcales, da importancia dos servicios de emerxencia, de toda índole para os municipios, pero sobre todo para as persoas. Efectivamente, son de vital importancia. E, como decía, vai de cumplir a lei e vai de cumplir as competencias. O servicio de emerxencias, cando a cidade ou cando o municipio de máis de 20.000 habitantes é competencia do Concello. En Lugo sabémolo ben, está aquí o alcalde presente, e o servicio de extinción de emergencias de Lugo é propio municipal. O resto de municipios da provincia teñen servicios de extinción, moitos deles comarcalizados a través de diversos parques comarcais. En outros concellos había o que se chamaban, evidentemente, os GES. Ambos, responsabilidade da Diputación Provincial de Lugo. E isto non o digo eu, isto dio a Lei 5/2007 de Emergencias de Galicia, así que, señor García, eu non sei o que lle decía o que presentaron no Parlamento Galego, pero non é unha competencia municipal, sino que é unha competencia da Diputación. Porque, según o artigo 26 da Lei 5/2007 de Emerxencias de Galicia, os órganos de goberno provinciais exercerán as súas competencias en materia de protección civil, xestión de emerxencias con arreglo contemplado na presente lei, a legislación galega de réxime local e a normativa estatal de aplicación. E deberían garantir a prestación do servicio de protección civil e xestión de emerxencias, incluídos os servicios contra incendios e de salvamento en aqueles municipios que non conten con servicios propios por non resultar obligados ou haber obtido dispensa dos mesmos. É dicir, efectivamente, trátase de responsabilidade e trátase de cumprir a lei. E quen debemos cumprir a lei? Esta institución. Aquí, onde estamos estes 25 diputados. Por tanto, a favor de que esta Diputación asuma as súas competencias. Ollo, a Xunta de Galicia ten que colaborar, que xa está prestando o 50% tanto do consorcio como dos GES, cando é unha competencia íntegra provincial. Por tanto, efectivamente, agradezo a posibilidade de puntualizar precisamente estas competencias. E agradezo tamén que se analice o caso de Cervo. E teño que dar a noraboa, porque o caso, a xestión de Cervo foi exemplar por parte da alcaldesa. Absolutamente exemplar. Poñendo en coñecemento das administracións implicadas, tanto a FEGAM como a Xunta e a Diputación Provincial titular desta competencia, todos os problemas que había. Dende o ano 2021, a alcaldesa de Cervo tuvo denuncias por incumplimento da Lei de Prevención de Riscos Laborais. Por qué? Porque cos efectivos que tiña e coas particularidades de cada un dos 12 efectivos que tiña no seu parque, era incapaz de cubrir turnos cumplindo a Lei de Prevención de Riscos. Saberá vostede que cando hai 12 personas traballando no servicio, a veces hai baixas, a veces hai vacacións. A veces hai vacacións. Por favor. A veces hai vacacións que cubrir e é imposible cumplir os turnos. Eso dixo dende o ano 2020.
Por favor. Por favor. Por favor, bueno, xa están desaloxando. Continúe, señora Mejide. Iso dixo dende o minuto cero a alcaldesa de Cervo. Dende o minuto cero. Cando tivo esta sentenza xudicial que, ademais, lle obrigaba a dar ese cumplimento, evidentemente, á Lei de Prevención de Riscos. Non só dixo dende o minuto cero no propio servicio, senón que o trasladou a esta Diputación ata en 3 ocasións. Teño aquí os escritos. Esta Diputación que, reitero, tiña a competencia. E estes escritos, a ningún deles se lle respondeu á alcaldesa de Cervo. Por tanto, foi realmente de manual a súa actuación. Ante isto, que fixo? Pedir que se ampliasen os efectivos, pedir unha reunión extraordinaria. Nós, incluso, dende o Partido Popular, trouxemos a este pleno a posibilidade de convocar unha reunión para escutar os problemas do Concello de Cervo e reforzar ese servizo con máis efectivos, porque tamén analizou a alcaldesa de Cervo a posibilidade de incrementar o personal directamente, pero non podía, porque non estaban recollidos polo propio convenio entre a Diputación, a Xunta e a FEGAM. Se non teñen a calificación de GES, non poden estar facendo traballo de GES. E para ter a calificación de GES había que modificar ese convenio que se negou a modificar esta Diputación. Si atendeu a Xunta de Galicia, a alcaldesa, si atendeu. Por tanto, todo o que piden vostedes, a favor, porque levamos dende o ano 2021 pedindo exactamente o que hoxe plantexan aquí. E vostedes levan dende o ano 2021 negándose a cumplir exactamente o que hoxe están pedindo aquí. Así que dende o Partido Popular decímoslle, por suposto, a favor do que lles estou dicindo, porque o caso de Cervo foi o exemplo perfecto da inacción e da incompetencia ou da incapacidade de asumir competencias desta Diputación Provincial, negándose a escutar... Señora Mejide... Home, entendo que as interrupcións que tiven... Sí, pensei que pararan o tempo. Solo remato unha frase. Foiseme a oración, disculpe, Presidenta, entendo que, evidentemente, desatendendo o que se lle pedía dende a alcaldía, desatendendo as súas competencias propias e desatendendo o propio servicio. Señor Tomé. Renuncio ao turno. Señora García Porto. Bueno, señor Ameijide, tratábamos de ter un debate que entendo que o Partido Popular lle costa polo rigor, pola profundidade, porque, claro, a mí é que me sorprende que vostede teña todo o que ven da Xunta de Galicia. Ten planos das residencias das Gándaras, pasou antes que a ninguén pola carretera do Caurel. Agora resulta que ten información sobre esas comisións técnicas na que non participa, señora Mejide, comisións nas que non participa, outros sí participamos e nos preocupamos. E, home, a verdade é que vostede queira vir aquí a botarse flores sobre xestión que nunca fixo, nin tuvo oportunidade de facer, señora Mejide, é bastante decepcionante. Mire, dende fai anos temos en riba da mesa un debate que é técnico, xurídico e económico, emerxencias fronte á extinción. A Xunta de Galicia pon o 50%. A eso alude vostede como dicindo que a Xunta con eso cumple. Pero, mire, se a Xunta de Galicia fai a norma, a Xunta de Galicia ten que dotala con economía suficiente, con memoria económica para que poida ser cumplida. Neste caso, por parte da Diputación. Algo que non fai. Sabe o que fai moi ben a Xunta de Galicia, señora Mejide? Cubrirse as espaldas fronte a Europa, planteándolles un mapa de isocronas nas que lles di que ten o territorio cuberto. Pero non é verdade. Non é verdade. A prestación das emerxencias nun territorio como o noso é insuficiente. E para iso hai que contar tamén cos GES. Como? Pois terémolo que ver, señora Mejide. Teremos que tentar chegar a un acordo. Claro, vostede é probable que non este nesas reunións, porque fala moito, pero non lle toca estar cando hai que tomar decisións serias, cando hai que acordar. E non se trata só de partidos políticos, trátase de responsabilidade institucional e de responsabilidade cidadá, señora Mejide. Vostede está bastante lonxe de todo eso. E mire, o que temos que tratar é de dar cobertura, pero quen marca as isocronas é a Xunta de Galicia. Quen di onde se abren GES novos é a Xunta de Galicia. Aí está o alcalde de Friol. Pediulle opinión a Xunta de Galicia a esta institución para poñer un GES en Friol? Non, señora Mejide. Trasladouse a unha comisión sin máis. Entendemos que era necesario, pero igual que se abordou ese, haberá que abordar
a parte do territorio que neste momento está descoberta, e singularmente o caso de Cervo. Por certo, vostede mentiu, porque a alcaldesa de Cervo sí tivo resposta desta institución, sí tivo resposta e está acreditada. O compañeiro que se senta a miña esquerda contestoulle a señora alcaldesa de Cervo. Polo tanto, non veña aquí nin a mentir nin a engañar. E máis, ela tomou unha decisión de xeito unilateral da que terá que dar resposta. Por certo, que contaba exactamente cos mesmos medios que outros alcaldes decidiron manter os GES ou non. Señora García. García, ten a palabra. Ben, reitero o dito na anterior intervención poñendo foco na importancia deste tema en materia de emerxencias e seguridade. Defender dende o Partido Popular a labor da alcaldesa de Cervo neste tema é pamexar e non botar gota. De verdade. Un concello que non ten problemas económicos, precisamente. Un concello como a Cervo. E que agora, ao suprimir o GES, está gastando máis en reubicar a este personal que o que poñía o concello no anterior no GES. A min que me explique a estrategia, porque non a entendo, e os traballadores non a entenden, e o persoal destes concellos non o entenden. Non o entenden, porque están deixando un servizo tan importante, pois, por capricho. Porque é un capricho da señora alcaldesa. Non defendan a señora alcaldesa, porque é un capricho. Así que, xa para rematar, todo o apoio ao GES de Cervo, e, como dicía na anterior intervención, ningún día máis debería estar pechado este GES. Moitas grazas. Señora Meijide, ten a palabra. Señor García, non é un problema económico. Eu vexo que non escuitou. Vostede trae escrito o que lle pasan, o que busca, o que tal, e non escuita. Mire, non é un problema económico. A alcaldesa de Cervo non pechou por un problema económico o GES de Cervo. A alcaldesa de Cervo pechou o GES porque non tiña capacidade de cumplir a sentencia xudicial que lle obligaba a cumplir a Lei de Prevención de Riscos. Tiña 12 efectivos, e con 12 efectivos a sentencia xudicial nas condicións do Concello de Cervo e cas peculiaridades das 12 persoas que estaban traballando no Concello de Cervo era imposible cumplilo, porque cando había baixas ou cando había vacacións era imposible cumplilo para cumplir a prevención de riscos. E a alcaldesa de Cervo pediulle a esta Diputación, pois mire, en la última ocasión o 29 de novembro, tamén o 21 de novembro dese mesmo ano, e moitas outras veces de xeito anterior, pediulle que se colaborase con ela. Por qué? Porque non era o problema pagar os soldos de incorporar novos efectivos para o GES. Era imposibilidade, porque se o convenio non recollía máis de 12 GES, o convenio asinado entre a Diputación e a Xunta, ela non podía contratalos. Eso é algo evidente. E o que non pode contratar un peón de obras para facer as funcións de GES. Os GES van recollidos nun convenio, e eran 12. E non podía contratar 16, non era un problema económico, e isto dixo un xulgado. Eu entendo que é difícil o mellor de entender, pero que é así, é que eu teño aquí a sentencia, e se quere deixolle cando acabemos. Por tanto, claro que aplaudo a actuación de Dolores, da alcaldesa de Cervo. Claro que aplaudimos os compañeiros, porque fixo todo o que puido, enfrentouse todo o que puido. E como non era un problema económico, a esos 12 traballadores ofreceuselles reintegrarse no Concello, e está pagando todas as nóminas o Concello de Cervo. Esa é a realidade. Non era un problema económico, un problema de que quen tenga competencia, esta Diputación Provincial, non escoitou e non lle atendeu cando lles pediu axuda. É un problema que cando se lle pediu incrementar os efectivos, negáronllo dende esta Diputación. E o último día, todavía, intentou, a última hora, antes de firmar o contrato, que lle escoitasen, e non o fixeron. E esta é a única realidade e a única verdade. E xa lles digo, absolutamente a favor do que demandan, porque a alcaldesa de Cervo e este partido e quen lles falan, ollo, este grupo provincial e xa os que nos precederon, pedimos ese reforzo para os GES. Por tanto, o que levamos algo pedindo dende o ano 2021, hoxe apoyámolo, sin ningún tipo de problema, pero sin ningún, ademais. Porque a actuación que fixo a alcaldesa de Cervo é exactamente o que hoxe están pedindo aquí. Por tanto, a favor. Absolutamente a favor. Ojalá todos os alcaldes desta provincia, ojalá esta Diputación actuase como actuou a alcaldesa de Cervo. E xa lle digo, non era un problema económico, é un problema de que quen tiña competencia, de acordo coa Lei de Emergencias de Galicia, esta Diputación, os que estamos aquí sentados, non cumpliron con Cervo. Pero bueno, tamén lles digo, en tal caso, si como decían, non hai ningún tipo de problema económico, laboral, nin financiero para asumir esa competencia, pódese firmar un novo convenio. A alcaldesa de Burela ou o alcalde de Foz poden asinalo e asumir ese servicio. Señora Meijide.
Vaya finalizando. Señora García Porto, turno de peche. É vostede atrevido, porque nin a alcaldesa de Burela, nin o alcalde de Foz poden firmar ese convenio. Supoño que se refira a vostede coa Diputación. Pois non, convenio fírmase, repítollo. Xunta, 4 diputacións e FEGAN. Non concellos, non, FEGAN, que representa a todos, non os concellos de forma unilateral. Señora Meijide, faga o favor de non interrumpir. Logo veñen os concellos porque teñen os GES, pero quen negocia e pacta é a FEGAN. Polo tanto, non se precipite, teña vostede un pouquiño de calma. Mire, a alcaldesa de Cervo decidiuno de forma unilateral. Eu non acabo de entendelo. A verdade é que me costa moito. O problema non é que eu non o entenda. O problema é que non o entenden os afectados nin a cidadanía. Iso é o que vostedes non son capaces de percibir, señora Meijide. E nós, o que lles trasladamos é que neste momento, no que os GES teñen a parte económica garantida ata finais de 2027, é un momento de entender, de abordar, de compartir cos traballadores sin acritude ninguna e no seo dunha comisión técnica cal é o futuro. Cal é o futuro deste modelo? Este debate debe facerse agora, lonxe e afastado da finalización que sempre nos precipita dese convenio. Polo tanto, agardo que vostede, con esa sensatez da que presume, pero poucas veces aplica, saque hoxe do bolsillo e vote a favor. Moitas gracias. Ben, procedemos entón á votación. Alégrome de que seguramente sexa unha unanimidade. Temos que votar a man alzada porque... Sí. Ben, votamos. A favor, unanimidade para esta moción a favor do GES. Moitísimas gracias. Ben, pasamos a rogos e preguntas. Hai 2 rogos. O primeiro rogo vai a formulalo José María Fernández, ao que lle paso a palabra. Gracias, presidenta. O estado da rede viaria provincial non é só unha preocupación do Grupo Provincial Popular, senón que xera malestar entre os veciños e veciñas da provincia debido ás súas deficiencias, xa se non firme na sinalización ou no condicionamento das súas marxes. Un exemplo é a vía Lupe 6103, que conecta os municipios mariñáns de Barreiros e a Trabada, e sobre a que xa temos advertido ante o Pleno da institución provincial. Esta estrada rexistra un importante volume de tráfico por ser a principal vía de conexión do municipio de Trabada co Hospital da Mariña, ademais de rexistrar unha elevada circulación de vehículos pesados que ofrecen servizos a explotacións gandeiras e iniciativas empresariais da zona. O firme desta vía provincial atópase desgastado en moitos puntos e presenta numerosas fochancas. A falta de mantemento evidenciase tamén nas deficiencias da sinalización, tanto horizontal como vertical, que precisa ser renovada e nas cunetas sen limpar que, en pleno inverno, impiden o paso da auga e provocan desbordamentos sobre a calzada. O seu mantemento en bo estado é fundamental para garantir a seguridade viaria, tendo en conta que en moitas ocasións, polas inclemencias meteorolóxicas, como a néboa, a visibilidade é moi reducida. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que a Deputación de Lugo acometa de forma urxente as necesarias actuacións de mantemento na estrada Lupe 6103 e no resto da rede viaria provincial para garantir a seguridade dos veciños e veciñas da provincia de Lugo. Moitas gracias. Moitas gracias. O segundo rogo vai a formulalo Armando Castosa. Moitas gracias, señora presidenta. Bo día a todas e a todos. O Grupo Provincial Popular xa advertimos o mes pasado da falta de mantemento e de poda das marxes das vías provinciais. Son moitos os puntos nos que as polas invaden o espazo sobre a calzada, dificultando a visibilidade e supoñendo riscos para os usuarios e usuarias. Esta circunstancia é moi frecuente nas vías que son de titularidade da Deputación de Lugo e moi especialmente no termo municipal de Muras. A situación ao pé do colexio público o CEIP Antiacal na zona da parada de bus escolar na estrada provincial Lugo P3401 xera especial preocupación porque as polas das árbores constituen un serio risco para a comunidade educativa. E tamén xera malestar a ausencia total de cuidado das árbores das marxes desa estrada provincial nas inmediacións do barrio da Volta, na entrada de Muras, coñecida como a rúa José Ferreiro Rodeiro.
xa que afecta ás vivendas, así como a falta de limpeza de sumidoiros e alcantarías da mesma estrada. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que a Deputación de Lugo acometa debidamente os traballos de mantemento e poda das árbores das marxes de todas as vías provinciais e actúe de forma urxente nas inmediacións do CEIP Antiacal de Muras e das vivendas do barrio da Volta nas marxes da Lugo P3401. Gracias. Moitísimas gracias. Ambos rogos foron trasladados xa ao Departamento de Vías e Obras, según o recibimos a primeira hora, e ademais poñémonos a disposición, xa estiven con algún alcalde dos que estades aquí, para que directamente nos poidades enviar avisos a través do móvil de contacto que tedes, porque ven máis todos estes ollos que soamente os ollos dos vixiantes, así que gracias polos rogos. Agora pasamos ás preguntas. E a primeira pregunta vai a formulala Jesús Manuel Núñez. Sí, tendes. Boa tarde para todas e todos. Gracias, señora presidenta. O pasado martes 27 de xaneiro caía a ponte da Aceña sobre o río Navia, que forma parte da estrada provincial LUP 3501, ao seu paso polo municipio de Navia de Suarna. Se ben, os efectos dos temporais non se poden controlar, o que sí se poden e deben facer as distintas administracións son as necesarias tarefas de revisión e mantemento das infraestructuras e da súa titularidade. Como levamos tempo advertindo, o Goberno Provincial do PSOE-BNG desatende estas labores que son fundamentales para garantir a seguridade dos usuarios e previr situacións como a caída desta ponte que, afortunadamente, se produxo nun momento no que non causou outros danos. A vista do anteriormente exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. Que prazos ten previsto o Goberno Provincial para iniciar a reconstrución e a posta en servicio da ponte que caeu pasado 27 de xaneiro? Moitas gracias. Vai a contestar a esta pregunta o deputado Carlos López. Hola, bons días, señora presidenta, compañeiros diputados e tamén ao público. Señor Núñez, pois, mira, o primeiro que se fixo, usted decía ben que foi fai poucos días, foi que os equipos técnicos da Diputación se acercaran ali, fixeran un informe e fixeran unha valoración do que pode ser a rehabilitación desa obra. Pero aquí no debate se dixo que houbera moitas borrascas, e é verdade, que chove moito. Pero se non chove en Lugo para que caiga a muralla, tamén puido afectar esa auga á ponte de Navia. Así que estamos en ello, os servicios técnicos están facendo as valoracións, e sabedes perfectamente, vos aí sodes 9 alcaldes, os que estáis sentados aí na bancada, e sabedes que estas cousas administrativamente son complicadas, porque polo tema de que fain falta, neste caso, permiso da Confederación Hidrográfica, e iso non vai ser inmediato tampouco. Entendes? Sí que hai a vontade de arreglala, lóxicamente, pero hai que esperar tema presupostario e tema de permisos sectoriales. Así que, como dicía antes, todos os somos alcaldes sabemos o que eso significa, non? E nada máis, non sei se a contestéis. Gracias. Hai unha segunda pregunta que vai a formular a Meijide. Carlos. Como falo pouco, é proseguir. Bueno, moitas gracias, presidenta. Gracias, Carlos. A Escola de Piragüismo é un edificio que ten a Diputación Provincial, como todos saben, no entorno do Miño, aquí no municipio de Lugo, na cidade de Lugo, e que dai saliron grandes campións a nivel nacional e internacional, evidentemente
éxitos deportivos de toda índole, pero que ademais é moi utilizado no día a día por deportistas profesionais e tamén por deportistas amateurs, por moitos pequenos tamén nas distintas escolas que hai de remo de piragüismo. Saben que nos últimos anos sufriu un proceso constante de abandono e a situación na que está ahora mesmo é bastante deteriorada en canto ao mantemento, sendo un edificio de titularidade provincial. Dende o exterior podemos ver a fachada bastante deteriorada, pero sobre todo a cuberta con goteiras, os canalóns totalmente cheos de maleza, incluso crecendo, poderíanse dicir casi que ata árbores nos propios canalóns, a carpintería exterior en moi mal estado, e o interior pois o estado non é mellorable. Fugas, tuveron que anular vestuarios por problemas nas canalizacións tanto dos baixantes ou dos desagües, como das tubaxes de abastecemento de auga. Bueno, en definitiva, necesita unha actuación integral. Somos conocedores de que nos orzamentos do 2026 xa vai unha partida recoñecida. É certo tamén que había compromisos previos en anos anteriores, e incluso partidas económicas en anos anteriores, pero que non se terminaban de executar. E incluso somos coñecedores de que xa hai un decreto no que se acredita a contratación dunha asistencia técnica para a remodelación parcial da Escola de Piragüismo por valor de 8.293 euros, é dicir, para a confección do proxecto. É dicir, tamén é certo que a confección dun proxecto non implica necesariamente a execución dunha obra, pero sí se agradece e sí un paso previo. E somos conocedores, ademais, tamén de a obriga legal de acometer outra serie de reformas vinculadas a unha denuncia previa, se non recordo mal, no seu día do bloque ou da CIGA por un tema de confederación, que hai que solucionar ou hai que facer varios cambios. Pero a pregunta é moi clara, que cando se van a abordar estas actuacións e cando poderá a Escola de Piragüismo estar en óptimas condicións. Vai a responder neste caso o vicepresidente Fren Castro. Ben, señora Meijide, vou obviar algunhas cousas das que dixo, porque entrar en debate de tontos vostedes cando fan obras de renovación e polo paso do tempo as outras administraciones se desleixo. Ben, interesa a resposta ou non, porque senón non ya contesto e listo. O proxecto está xa rematado, de feito non só está rematado o proxecto, senón que ten todas as autorizacións, que algunhas non son sinxelas, como que ten que ver con a Confederación. A idea era licitar de forma inminente. Neste momento surgiu unha boa noticia, que un tema que levaba tempo enquistado, que era a legalización do Pantalán, que tiña que ver con a Confederación, pois grazas ao traballo do Servizo de Medio Ambiente, pois chegouse a un acordo que é viable para legalizalo. Aí hai unha pequena parte que afecta ao edificio, ahora vamos facer ese modificado por non facer unha obra e despois ter que desfacela. Entón, a idea é que no plazo de un mes ou 30 días a obra que ten que ver co edificio se licite. E estamos traballando para licitar a que ten que ver co Pantalán. Non sei se quere preguntar. Agradezo que me diga que o proxecto xa está rematado, porque o decreto é do 10 de febreiro. A contratación, a verdade é que foron dilixentes. Non sei o decreto que tiña aquí sobre a redacción. Pero, bueno, non pasa nada. Evidentemente, agradecemos que se faga a actuación o antes posible e, sobre todo, que este solucionado o tema de Pantalán dunha denuncia que nunca se debeu ter feita. Digo, simplemente para aclarar, non sei exactamente como pon o título ese decreto, pero o proxecto fíxose con medios propios. Se hai tempo, mellor, fixeron algunha modificación ou para esta modificación non teñen disponibilidade, pero o gordo do proxecto está xa rematado e autorizado. Ben, pois, sen máis, damos por rematado o pleno ordinario deste mes e tal e como tiñamos comentado entre todos os grupos, aínda que casi é a hora exacta a que convocamos, damos comezo ao pleno extraordinario con un único punto. Foi unha petición, neste caso do Partido Popular, para traer a este pleno unha moción e para presentala pasolle a palabra, bueno, se non hai dictamen. Non hai dictamen, pasolle directamente a palabra ao señor Meijide. Moitas gracias, Presidenta. Dende o Partido Popular entendíamos que este asunto tiña entidade para tratarse nun pleno extraordinario. É certo que ao final se fixo coincidir co ordinario, o cal pois tamén lle damos a benvida, porque
canto antes se dictamine, que canto antes nos pronunciemos dende esta corporación provincial acerca do futuro destes traballadores, pois evidentemente canto antes mellor. Dou dende aquí a benvida aos traballadores que hoxe nos acompañan, extraballadores, como decía antes, desta casa, que no seu día pois, pasaron a prestar servicio a Traxa ou mandaron algúns a prestar servicio a empresa Traxa. Se me lle parece tamén, pregunto, ou comezo con 3 preguntas moi claras. Si siguen sendo o Partido Socialista e o BNG partidos de esquerda, si siguen defendendo ou dicindo defender aos traballadores e, sobre todo, si son coherentes. E estas 3 preguntas son importantes, porque si son afirmativas as respostas, entendo que votarán hoxe a favor desta iniciativa, non pode haber outra opción. E hoxe a señora López Moreno, a presidenta da Diputación, ten unha ocasión de honra e unha ocasión de ouro tamén para demostrar si na Diputación todo cambiou, para que todo siga igual e siga o mesmo dende onde este mandando, ou se realmente existe un goberno novo, valente, con cintura política, decisión e con capacidade de rectificar o que se fixo mal nos últimos gobernos desta institución. Eu de verdade que agardo de verdade neste grupo, agardamos que haxa coherencia, que haxa valentía hoxe no seu voto. Fagamos historia de verdade, fagamos historia rectificando un erro histórico. Miren, un 31 de decembro, dende esta institución, dende este goberno provincial, mandaron a casa a uns traballadores dunha empresa pública da Diputación Provincial, 100% da Diputación Provincial. Iso sí, só mandaron a unha parte dos traballadores, a outros deixáronos, e posteriormente incorporáronos á Diputación Provincial. Eso xa o terán que explicar noutro momento, pero a outros mandáronos. Mandáronos a empresa Traxa cun contrato de 6 meses. E despois que se buscaran a vida. Hai que decir que siguen aí, a maioría, outros xubilaron e siguen aí, gracias ao seu bo facer, mantiveron os seus postos de traballo, pero non gracias a este goberno provincial que os deixou tirados un 31 de decembro. Isto foi unha manobra política extraña na que PSOE e BNG decidiron extinguir unha empresa de capital 100% da Diputación Provincial que viña prestando un servicio á Diputación Provincial o 100% para integrarse nunha empresa pública denominada Traxa e polo camiño mandar á calle a máis de 20 traballadores. Aquí non hai criterios ideolóxicos, non hai razóns técnicas, non hai razóns económicas, porque a economía precisamente non é o que se mirou, xa que a solución foi máis cara, que xustifiquen esta medida. Aquí o único que xustifica esta medida foron odios internos. Odios internos, porque non era nada máis que outra navallada máis interna entre os membros do Partido Socialista, como tantas e tantas que deu o expresidente, que, por certo, lle devolveron todas de golpe despois. Así que tome exemplo, señora López Moreno, porque desmárquese desa maneira de actuar que non lle foi nada ben o que se sentaba antes na súa silla. Cristos entre socialistas que pagaron os traballadores por aquel momento de Suplusa e agora mesmo de Traxa. E mentres, este goberno incapaz de separar as liortas internas dos seus partidos do futuro dos traballadores e do futuro da Diputación, pois metéronnos nunha batalla judicial. Batalla judicial que se iniciou pola que en aquel momento era a voceira do Partido Popular, Elena Candia, que continuou o seguinte grupo liderado por Javier Castiñeira e que nos tocou agora, a quenes lles falamos, ou este grupo que estamos aquí sentados, pois recibir o último dictamen. Comezou o contencioso de Lugo dándonos a razón o 31 de marzo de 2022. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia é certo que votou por terra esa sentencia, a raíz dun recurso da Diputación Provincial, pero aí hai un pero tamén. Curiosamente, un dos magistrados que estaban ali é un coñecido expolítico de esquerdas que non ten moi claro de separar a ideología e as sentenzas, non o ten demasiado claro moitas veces, e que despois, eu non lles interrumpín, non quero que lles parezca mal, e que despois o Grupo Provincial Popular tivo que recurrer ante o Tribunal Supremo. Saben que é complicado que se admita un caso no Tribunal Supremo, pero admitiuse, entendeuse que tiña interese casacional. E dende este grupo provincial iniciamos unha batalla de David contra Goliat, dun grupo provincial de 12 diputados, con recursos económicos moi limitados, con 3 asesores, ganamos unha batalla contra unha diputación con recursos ilimitados e con 130 millóns de euros de presupuesto. E o Tribunal Supremo díxolles alto e claro que o que fixeran era ilegal, que non podían haber comprado esa acción por decreto de presidencia, porque quitaronlle as competencias a este salón de plenos, que, por certo, era o que lle decíamos dende o minuto cero. Dixéronlles que a encomenda de xestión era ilegal, que non podían encomendar unha acción, esa encomenda, tampouco por o método que utilizaron. Dixéronlles
agora que teñen que retrotraer todo eso, e que todo o que fixeran era nulo de pelo dereito. E tamén lles decimos que ese acordo, suposto que se adoptou despois neste salón de plenos, era un acordo de ratificación dun acordo nulo, por tanto, tamén é nulo. Entonces, estamos nun momento no que toca decidir se vamos a permitir que os traballadores volvan a donde nunca deberon irse e se vamos a seguir xestionando de forma directa o servicio. Pero que queda claro que o que fixeron foi todo ilegal e que o pagaron 16 traballadores que hoxe pedimos aquí, alto e claro, que se reincorporen a esta Deputación a facer o traballo que facían e que fixeron nunha empresa pública Traxa durante todos estes anos. García Porto. Señora Meijide, a súa demagoxia insulta a intelixencia. E, señora Meijide, vostede atrévese a sinalar aos xuíces e a señora Candia atrévese case que a acusar de prevaricación á sala. Son vostedes excesivamente osados, na miña humilde opinión. Miren, o que hoxe trae o Grupo Provincial Popular a este pleno é unha realidade falsa, xa que presenta a iniciativa como unha simple execución dunha sentencia, pero isto non é así, e vostede sábeo moi ben. Estamos ante unha iniciativa construída sobre omisións, sobre ocultacións de datos relevantes. E non o digo só desde unha valoración política, senón dende o rigor técnico do propio informe da asesoría xurídica desta institución. Vostedes, o Partido Popular, nesa demagoxia, invocan a sentencia 48/2026 do Tribunal Supremo que confirma a anualidade dos actos do 2019. Ata aí, correcto. As sentenzas cúmprense. Sempre, señora Meijide. Pero agora explicarelles a manipulación interesada que se evidencia coa ocultación da información que fai o Partido Popular, señora Meijide, coa que vostede fai. O PP omite datos esenciais que este pleno non pode ignorar, e cando digo este pleno, refírome a todos os que temos que levantar a man para votar. A primeira omisión relevante é o acordo do 12 de abril do 2022. Non se menciona que o pleno desta Deputación adoptou un acordo expreso por razóns de seguridade xurídica precisamente para dar cobertura á situación mentras o procedemento estaba en curso. Ese acordo non foi nin arbitrario nin caprichoso, señora Meijide. Foi motivado, fundamentado e adoptado para garantir estabilidade institucional e continuidade do servizo público. Foi unha decisión responsable para evitar un baleiro legal e asegurar que o servizo se seguise prestando con normalidade. Silenciar isto, que é o que fai vostede, non é un detalle menor, é eliminar unha peza clave do contexto xurídico. A segunda omisión, aínda máis significativa, a sentenza 166/2023. Non fai referencia a esa sentencia do 29 de setembro, que confirmou extremos esenciais e declarou axustada a dereito a actuación posterior da Deputación. Esa resolución existe, esa resolución é firme e forma parte do escenario xurídico completo que vostede evita. Non se pode traer a este pleno unha parte da realidade xudicial e ocultar a outra porque non encaixa no relato político que a vostede lle interesa, señora Meijide, porque vostede quere construir o seu propio relato político para contentar a traballadores e alguén máis, seguramente. Seleccionar as sentenzas que interesan e silenciar as que non lle interesan non é rigor, nin político, nin técnico, nin como persoa, señora Meijide. Permítame que llo diga. É unha forma de manipular a información. Fai unha terceira omisión, especialmente grave, na miña opinión, porque existe un procedemento xudicial pendente ao que vostede non fai alusión. Hai un procedemento laboral en curso que afecta directamente aos traballadores implicados e que conta, ademais, con data próxima. Hai terceiros interesados, hai cuestións pendientes de resolución xudicial, señora Meijide. Hai un proceso aberto que debe seguir o seu curso. A vostede parecelle responsable traer a este pleno unha proposta que pode interferir nun procedemento xudicial aberto? Parecelle responsable, señora Meijide? É prudente xerar expectativas cando sabemos que hai decisións pendentes dos tribunais? É responsable e prudente cos traballadores xerar esas expectativas cando dependemos das decisións dos tribunais, señora Meijide?
porque cando se transmite todo eso, e se transmite que é inmediato, automático e resoluble cunha votación do Pleno, sin máis, coa valentía que vostede alude da presidenta, estáse xogando coas expectativas das persoas traballadoras, señora Meijide. Iso non é responsable. E iso tamén é enganar os traballadores. É dunha enorme irresponsabilidade, señora Meijide. Este Pleno non pode converterse nun atallo procesual nin nun instrumento de presión política, señora Meijide. A Deputación actuou conforme a dereito, adoptando decisións motivadas e baseadas en informes técnicos, e o propio Tribunal Supremo confirmou aspectos esenciais desa actuación. O que hoxe pretende vostede non é achegar claridade xurídica, é simplificar interesadamente un escenario complexo para construir un discurso político resultón de cara á galería. E iso, señorías, non é responsabilidade institucional nin compromiso laboral cos traballadores. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, ainda que nos ten acostumbrado a mentir e a facer demagoxia, eu creo que nun tema como este deberán ser un pouco máis serios. É verdade que non deixa de sorprenderme, porque non considero que o Partido Popular sea o que máis cree nos valores democráticos, pero atacar gratuitamente ao Tribunal Superior de Galiza porque non lle gusta o que decide, home, eu pareceme un pouco máis que osado, un pouquiño máis que osado. Pero despois, aquí hai un debate técnico no que vostedes minten, porque, mira, se tuveran a razón, non estábamos aquí debatindo unha moción, porque se huberan a execución de sentencia que automáticamente tiveran que volver a Deputación de Lugo, pois non había aquí nada que debater. Nin era o Partido Popular quen iba a instar a Diputación, viría a sentencia na que obrigaría a esta institución o que fose. Por lo tanto, se estuéramos nese paradigma, non estábamos debatindo aquí, vostedes saben. O peor é que o sabe e engaña. Engaña, porque xa lle dixeron as omisións técnicas que había, pero é que vostedes que recurriron ao acordo de pleno, cando perderon, non presentaron recurso, asumiron que era firme. Por lo tanto, o acordo de 2022 é firme. E iso xa sei que lles choca co seu relato. E tamén é certo que para os temas laborais non é o contencioso administrativo, senón que se gañan no social. E hai unha causa no social. Por lo tanto, o que traen aquí é fume. Vostedes nunca creen nos dereitos dos traballadores, só os utilizan. E queren nos utilizar políticamente, e parecerlles tan importante que hasta lle apartaron a portavocía. Cando é algo importante, deixando falar hoxe porque é diputado, pero senón, aquí ao mellor non está falando vostede. Polo tanto, técnicamente e xurídicamente está claro que vostedes minten. O que pon nesta moción non é verdade. O que pon nesta moción non é verdade, e iso é obxectivo. Non é opinable políticamente, é simplemente unha realidade obxectiva que, ademais, con informes técnicos que o acreditan. Eso é unha realidade. Despois, como digo, os traballadores teñen unha petición lexítima dos seus dereitos, neste caso de volver á Diputación, é unha petición lexítima que teñen un camiño que exerceron, que é ir ao social, e teñen todo o dereito, e tamén, pois desde aquí temos o compromiso de ver esa vía, de explorar con informes serios e técnicos, non mentindo os traballadores á cara, senón ver se hai esa posibilidade e se hai, ver como se pode executar. Pero esa é a realidade. E iso como se fala a alguén, ou se pode dirixir a unhos traballadores de forma seria, sin mentirlles e sin facerlle promesas falsas e, sobre todo, basadas en mentiras. Por lo tanto, nós, evidentemente, non podemos votar a favor dunha moción que minte, que reflexa un panorama que non é a realidade. Por lo tanto, aí non a vamos a apoiar. Si que temos a man tendida a negociar con esos traballadores afectados e ver o que pasa, pero con seriedade, e non baixo mentiras nin propaganda do Partido Popular. Señor Tomé. Gracias, presidenta. Creo que nunca estuve máis de acordo que hoxe ca voceira do Grupo Socialista. Moitas gracias. Señora Meijide. Non, si cada vez temos máis claro que sigue onde estivo sempre. Por tanto, evidentemente, ten que suscribir as palabras da súa propia voceira, evidentemente.
Levan 7 anos construindo un relato basado en presuntos informes, en presuntas formas de operar correctas e de acorde á lei, que toda esa estrategia se lles caeu precisamente en xaneiro deste ano, cando o Tribunal Supremo, nesta sentencia que teño hoxe aquí, lles di alto e claro que era ilegal o que fixeron. Sentencia 48/2026. Isto é algo que é incuestionable. A mí ni me gusta ni me deixa de gustar, señor Castro, as sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Teño a miña opinión, evidentemente, sobre algún dos seus magistrados. Pero, dito isto, é sobre a súa independencia ideolóxica. Pero, o que non lle gustou esa sentencia foi o Tribunal Supremo, que viu interés casacional en correxila e que, ademais, dixo exactamente a todos os concellos e a todas as diputacións de España que vostedes son o exemplo de como non hai que gobernar e tomar decisións nunha diputación. Iso é o que dixo exactamente, que o que fixeran era ilegal. Iso é o que dixo esta sentencia. Por tanto, levan 7 anos de relato que non sirve. E o único firme que temos aquí é unha sentencia do Tribunal Supremo que non é apelable, que non é recurrible, que non é cuestionable darlle o seu cumplimento. E iso é o que pedimos hoxe aquí. Esta proposición que di que non vale o señor Castro, que pide dar cumplimento á sentencia 65/22, ratificada pola sentencia 48/26 do Tribunal Supremo. Isto é o que dice que non se pode facer e que é irregular o señor do BNG. E o segundo que pedimos é unha decisión política, porque a decisión política é dar cumplimento á sentencia, iso é obligatorio. A decisión política é xa tomar a decisión inmediata de xestionar de forma directa o servicio que nunca se debeu externalizar e asumir os traballadores de Traxa, antaño traballadores de Suplusa, que nunca deberon votar. Esa é unha decisión política que se adopta no punto segundo e que pedimos hoxe aquí. E vostedes, Partido Socialista, BNG, podería decir o non adscrito, pero evidentemente está no Partido Socialista, teñen esa responsabilidade. Pídenllo a CIGA, señores do Bloque Nacionalista Galego, pídenllo a CIGA. Están de acordo con nós, ou así o dixeron públicamente. Pídeo Comisións Obreiras, están de acordo con o noso planteamento, e así dixeron públicamente. E o pídeo CEOSIF, os que representan os traballadores e defenden os traballadores. Pero vostedes, hoxe, aquí están defendendo unha empresa pública que facturou 11.131.000 euros nestes anos e a decisión que é froito única e exclusivamente das batallas internas do PSOE e que pagaron eses señores e señoras que están sentados ali arriba escuitándos. Hoxe toca cumprir unha sentencia, hoxe toca decidir. Nós decidimos e votamos e pedimos que se reincorporen eses traballadores a esta institución. Vostedes, se queren, voten en contra. Non poñen excusas de sentencias que se poden hoxe ou de asuntos judiciais que hoxe se poden parar. Finalice. Señora García Porca. Insisto, señora Mejide, o seu atrevemento e descoñecemento ou intencionalidade non o teño claro, non teñen límites, é preocupante como se pode utilizar un escaño para lanzar este tipo de confabulacións nas que vostede mezcla todo con todo, di que é igual ilegal que nulo. En fin, eu creo que ten que empezar a ter un pouco de cuidado nos términos que utiliza, xa llo dixen alguna vez máis, porque non está sendo moi atinado, señora Mejide. E despois de escoitalo, resulta máis que evidente que aquí non hai unha discrepancia xurídica, vostede fuxe de todo eso, hai unha estrategia política clara que se basea na selección interesada da información. Non é casual que se omitan acordos plenarios, non é casual que se silencien sentencias firmes, non é casual que non se mencione que hai un xuízo pendente con data sinalada. Iso non é un erro, iso é unha decisión súa, única e exclusivamente, señora Mejide, porque cando se construe un relato incompleto, o obxectivo non é aclarar. Vostede o que fai con ese relato incompleto é confundir, é enganar. E cando esa confusión afecta, ademais, directamente ás persoas traballadores, a cuestión aínda é máis grave, porque intenta manipulalos, señora Mejide. Prometer solucións inmediatas, sabendo que existen procedementos xudiciais abertos, é xerar expectativas que poden non corresponder coa realidade legal, señora Mejide. E iso non é defender os traballadores, é utilizalos politicamente, que é o que fai vostede. E hai algo máis que non podemos deixar pasar. E dixenllo na primeira intervención, é que ata chegaron a insinuar que a sala actuara de xeito, deixémolo en inxusto, porque parecía que querían utilizar a palabra prevaricación para favorecer a Deputación, unha afirmación extremadamente grave, que viña da súa presidencia, da señora Elena Candia.
Nun Estado de Dereito podemos discrepar das sentencias, claro que sí, é lexítimo, podemos non compartilas, podemos non estar de acordo, pero temos que acatalas. Sabe? Iso é o que hai que facer. E pódense analizar técnicamente. O que non se pode é poñer en cuestión a integridade dun tribunal porque o seu fallo non encaixa cun determinado interés político, que é o que lle está pasando a vostedes, ao Partido Popular. Os tribunais respéctanse, as sentencias acátanse, e a Diputación cumprirá coas resolucións xudiciais como fixo sempre, pero non vai participar nunha escenificación política que xere máis inseguridade xurídica nin máis incerteza laboral aos traballadores. Gobernar, señora Meijide, non é facer ruído. Por certo, facer oposición non sempre é facer ruído tampouco, pero vostede non entende outro sistema. Gobernar é garantir esa seguridade xurídica, a estabilidade institucional e o respecto ás regras do Estado de Dereito, que é exactamente o que estamos facendo, sin manipular, sen utilizar, sen enganar, simplemente cumplindo co que temos que facer. E finalizando. Concluyo. Somos coherentes, somos un partido de esquerdas, claro que sí, e defendemos os dereitos dos traballadores. Por suposto, fixémolo sempre e seguiremos facéndolo. Por iso, tomamos decisións basadas na coherencia e na legalidade, non como vostede, señora Meija. Ten a palabra o señor Castro. Ben, como lle decía a señora Meijide, nestas cousas hai que ser serios. E vostede minte xa de base. Interpuxeron un contencioso contra unha acción administrativa. Vostedes non entraron no laboral, senón nunha acción administrativa. Que, por certo, outras diputacións teñan feito igual e agora o Supremo dicta a xurisprudencia, aclara como se pode facer e como non. Cousa que ten pasado moitas veces. Polo tanto, vostedes recurriron a acción administrativa que non ten que ver cos traballadores, que foi correxida e ratificada nun pleno do 22, que vostedes tamén interpuxeron unha demanda contra eso e non lle deron a razón. E tan seguro estaban de que iban volver perder que nin siquiera recurriron. Polo tanto, o que ten que ver con a compración de traza, agora mesmo está claro que a partir dese acordo do 22 está de acordo a dereito. Eso é indiscutible. Vostedes montan outra película, pero eso é indiscutible. Segunda mentira e segunda engano intencionado e por o que queren utilizar os traballadores. Vostedes creen que se daqui votamos a favor esta moción, mañá son traballadores desta casa? Non. Eso non é así. Eso non é así. Vostedes poden prometer o que queiran, pero eso non é así. E nós temos que ser serios con os afectados. E nós decímolo que hai un camiño que evidentemente emprenderon e teñen todo o dereito, que se hai unha sentencia e obriga hai que acatala, e hai outro que é o reglamento das administracións públicas. E vamos ver se ese camiño se pode andar, que é paralelo ao judicial. Pero mentirlles e decir que gracias al Partido Popular votan isto a favor e mañana sois de la Diputación é unha mentira. E vostedes sábenlo. E é máis, dice, o segundo acordo non ten problema, pero é como o dianteiro este que é así pouco compañeiro e remata un gol que xa vai dentro e están fora de xogo, porque vostedes poñen unha coletilla aí, os traballadores afectados por a sentencia do Tribunal Supremo. Non hai ningún traballador afectado por unha sentencia do Tribunal Supremo que falaba dun acto administrativo. Polo tanto, minten nos 2 puntos. E vostedes queren que votemos 2 puntos que son mentira. Entón, nós, que sí que tratamos de defender os traballadores, pero creo que hai que ser serios. E cando un goberna, pois ten que decir a verdade. Cando é moi bonita, dícese, e cando é menos bonita tamén. Pero o camiño con vostedes é o engaño e ver o que pasa nunha sentencia judicial. Nos tendemos a mao para falar con eles e ver o que se pode facer, pero de forma seria e de acordo ao que se pode facer nunha administración. O resto é buscar titulares baratos e decir ao Partido Popular que defende a clase traballadora que ten tela. Señora Meijide, turno de peche. Dicía a señora Porto, e estou de acordo, gobernar é garantir a seguridade xurídica. Este grupo que lles fala leva 7 anos intentando garantir a seguridade xurídica do que vostedes fan aquí. E sabe que pasou? Que o Tribunal Supremo nos dixo que o que fixeran era ilegal. Eso é garantir a seguridade xurídica. Chegar ao Tribunal Supremo a decir que o que fixeron foi ilegal. E que o intentaron ratificar nun pleno e a ratificación dun acto nulo é nulo. É nulo. Isto é así.
Isto póñanse como se poña. Que hai un procedimento laboral aberto en sede judicial, poden quitalo hoxe, chamar ao seu procurador e retirar a demanda. Hoxe. Só teñen que facer eso. Pero hoxe están demostrando, primeiro, o que non se debe facer en política, segundo, o que vostedes xa non defenden os traballadores, nin os seus partidos, nin moito menos. Hoxe deben acatar a sentencia judicial do Tribunal Supremo. E hoxe deberían, se tiveran vergoña, reintegrar a este persoal a esta institución de donde nunca a deberán votar. E, señora López Moreno, demostre que ten personalidade propia, demostre que ten criterio propio e hoxe ten a oportunidade, porque, polo contrario, seguiremos vendo nesta Diputación que todo cambiou para que todo siga igual e que todo siga mandando. Señora Meijide, vostede mestura a compra de accións coas encargas e co problema que hai encima da mesa cos traballadores e traballadoras. Sí. Eso é así. Entón, ademais, mestura o que é decisión política de vontade política. Pode existir vontade política e haina. Xa o dicimos abertamente, hai vontade política. Como se demostra? Tomando decisións. Pero a decisión non a podemos. Eu non podo tomar esa decisión hoxe. Votar a favor desto sería ser unha insensata, unha vendedora de motos, e nós non somos así. No, eu, dende o primeiro día que cheguei aquí, estou pedindo informes como este de 18 páxinas, informes económicos e todo o material que hai encima da mesa, porque existindo vontade política, as decisións hai nas que tomar cando toca. Cando toca. Que é o que lle hai que decir aos traballadores en este caso, porque hai un conflito encima da mesa? Non, sí, por diante. O sea, nós o que queremos é transparencia. Non podemos votar unha moción que mestura todo. Aos traballadores e traballadoras non lles importa o das compra de accións, o das encargas, o que lles importa é o seu problema e ser asumidos por esta casa, que é a petición que teñen encima da mesa. Nós traballaremos con rigor, con toda a documentación que temos solicitada, e entón é cando tomaremos esa decisión. Moitísimas gracias. Procedemos á votación desta moción. Señor Arias, votos emitidos 25. Votos a favor, se vai poñer, 12. E votos en contra 13. Moitísimas gracias por este pleno e bo día.